Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, un fin de semana no que xogue o Depor. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde, Maldeollers. Estamos, como sempre, no vosso podcast galego e galego de terror favorito, no seu episodio 17 da segunda temporada. Eu son Pineda e estou con Churi e con Miguel. Hola, que tal? Moi boas. Hola, boas, Maldeollers. Que tal? Eu, como cada fin de semana, fodido, xa sabedes por qué, a intro está aí, os feitos están aí. Xa empeza a redundar o máis cruel. Sí, eu xa cada noite durmo, eu non quero sair da cama, durmo abrazado un retrato de Fernando Vázquez e nada. Pois non sei se voltará por que sería a cuarta. Témome que non. Bueno, agora que falas tú, Churi. Parabéns. Ai, gracias. Churi. Pues, nada. Sí, Cantos van? 38 xa. E nada, ben sí. Boidado. A poquiños vamos sumando, pero nada, eu toco estupendamente. Tiene que nada. A mellor idade, Churi, a mellor idade. Sí, estou no meu mellor momento. Así, casa, curro, casa. Bueno, mira, hoxe en día, curro, sí. casa... Non, pero bueno, vai a haber que postergar o tema de brindar con vos así sí. ao vivo. É lástima. Bueno, facémolo de maneira virtual e cando podamos facelo en vivo, pues, montamos o especial Chuches. Vale, pues gracias. Por Churi. Patapán. Pois, nada, como sempre, cando soa esta melodía... A sección de Odilo. Pois temos a sección de cada semana e Odilo di o seguinte: boas, Maldeollers. Hoxe a sección de Odilo quero comezar por daros parabéns pola mellora no son. Gracias. Ainda ben, mira que tamén nos costou chegar aquí. Xa. En cuanto ao filme, teño que dicir que gostei bastante. Considero que se sae do terror, penso que é máis un drama, mas está ben de vez en cuando ampliar os horizontes do xénero. Gostei especialmente da luz que ten. Os luscofuscos que aparecen son bonitos e recordan un sentimento de liberdade e descubrimento juvenil. Toma crítica profesional. Por outra banda, teño que recoñecer que o final sacoume un pouco do filme. Acho que as personaxes non protagonistas son inconsistentes, como xa comentaxedes tanto os amigos como a parella de Beno pasan de ser neutros ou incluso bons a ser uns auténticos sádicos. Isto foi o que comentara eu tamén, que foi quizás o máis raro para mí no filme, non? Hai xente como que pasa a ser super cruel do nada, o sea, non hai un traxecto que leve lóxicamente aí, non? Que máis? Supoño que con esta transformación a realizadora quería representar a impunidade que teñen certos comportamentos ou crimes machistas na sociedade, onde esta se alía culpable, mas acho que, neste caso, podría estar mellor levado. Me gustou aí tamén. Por último, simplemente comentarvos que considero necesario un spin-off centrado nos Jesus Freaks.
quero que Maldeollo sexa o outro falante desde o que se reclame por esta necesaria obra no cinema mundial. Bueno, pues nos recollemos o convite e bueno, pues, spin-off de Jesus Freaks. Hai un Jesus Freaks The Movie. Realizadores e realizadoras valentes con coraxe, aí tedes un tema. O sea, material aí para facer aí. Pues son punks cristãos, pues máis rara non pode haber no vídeo. A ver. Unha de cenas rarunas de Jesus Freaks. Despídome xa. Seguramente amañá vexa Culturetada de Pineda. Aínda que son amante deste tipo de obras, vin por algures que lle poñían a etiqueta de cinema experimental e, además, francesa belga. E con isto sempre hai que ter certa prudencia. Bueno, xa falaremos desto. Apértase a tope co especial e coa categoría de chuches. Postdata. Postdata. Será a mer digna de entrar na categoría de chuches? Saberémolo neste programa. Pois... Bueno. O Dilo, un abrazo... No, bueno. Home, ver este filme de chuches debe ser especial, ¿no? Había que seleccionar ben as chuches. Quizás, sí, claro, quizás non no sentido no que queremos orientar o especial chuches, ¿no? Bueno, pues hai que decir que temos outro comentario máis que, bueno, non quero decir nada, pero non sei se estamos diante da mesma persoa ou a sección do Dilo 2. Eu teño esa sospeita, pero tomate psicotrópico día a tope con comidas rarunas, ¿no? Así que, bueno, o sea, a tope tamén, o sea, abrazo, tomate psicotrópico e nada, cando teñamos, a ver se temos en breve máis comidas rarunas, incluso se dan para un especial, que tal vez sí. Bon, chegamos a Culturetada de Pineda. Chegamos ao neollalo, ese xénero que se non gostades non tedes corazón. Bueno, este filme xa o vi como 7 veces, ¿no? Imagino que a vosa primeira vez e que tal a experiencia, Miguel? Pois, bueno, é moi rara, quizáis unha peli que non ten moito guión, ten un monte de cousas en principio inconexas que quizáis analizando non tanto, pero é unha peli que faise ás veces dura de ver porque te perdes, pero é algo moi delicioso de ver porque as imaxes, a fotografía é moi espectacular. Está todo eso, incluso os sons que apóiase moitísimo nestes sons tan estruendosos ou sutís noutros momentos, ou incluso o tema de que sexa beso produce grimas veces, produce esas cousas así como... E quizáis tamén neses primeiros planos de detalles, digamos, tamén axuda moito o tema do son. Claro, bueno, eso, as luces, todas as cousas estas, eso moi de Yalo, claro, tamén. Interesante, a min foi algo que gustou ver, si que, bueno, unha peli especial. Pero, sí. Pero ben, a verdade que, ben. Bueno, no teu caso, Churi? Pois, eu, bueno, estou de acordo prácticamente en todo o que dixo Miguel. Me parece que en canto a calidade de imaxe ou incluso estilísticamente, non? Está todo super ben medido, o sea, non dubido de que nese sentido é un 10. Mais por momentos pode parecerme un pouco de querer meter todo xunto, non sei, todo, digamos que como unha homenaxe, non? O todo o Yalo e tal, e ti ves que destila amor o filme por todo este xénero e tal, pero sí que había momentos que vin certo abuso de certas técnicas, non? Que hai que saber usalas tamén, en ese sentido, impecable, non? Pero sí que
notei a veces excesivo, non? Que casi rompía ou conseguía sacarme da historia. Sí. Que, bueno, a historia sí, pues, hai momentos que están genial, outros sí que pode ao mellor alongarse un pouco, non? Por exemplo, cando van á tenda, non? E a tingir o cabelo e tal, pues, vexo que hai moita recreación para contar, pues, unha viaxe á tenda, non? Pero vamos, eso, visualmente é hipnótica. Sí. Bueno, eu este filme xa comentarei no bloco central, cando falemos del, estrearase en Sitges en 2009. Eu estive nese Sitges, foi un dos primeiros Sitges que fun, pero non me coincidiu de vela ali, senón que me coincidiu de vela algo máis tarde xa aquí na Coruña. E bueno, xa falarei un pouco máis do traballo desta xente, pero son, en realidad para mí son dos meus... Perdón, por certo, non dirías que é un filme de 2009 en ningún momento, vamos. Porque parece máis antigo, sí. Sí. Moito máis, sí. Xa te digo, que estéticamente é brutal. Para ser un... Non, vamos, se me pos así, sen máis, non diría que de 2009 nin de grife. Sí, tanto xa a ambientación está como ambientada quizáis nos 60 polo tema, sobre todo cando van ao pobo e por as pintas da xente e tamén eso, por las luces, como que por momentos é como moi mediterráneo e tal, cando están nos exteriores. Sí, parece de outra época totalmente. Bueno, pues nada, se vos parece, como xa estamos tocando un pouco a temática do filme, facemos a clásica pausa e intentamos falar da merda. Vale. Bon, aquí estamos novamente. Lembremos, este é o capítulo 17º da segunda temporada de Mal de Ollo, dedicado ao filme franco-belga Amer, de 2009. Para falar de Amer e para falar da súa realizadora, Len Catet, temos que falar do neogiallo. E que é o neogiallo? Que é o neogiallo? Cando xurde o neogiallo? Eu non sei se xa, de feito, se xa non falaríamos del, bueno, pues, nun destes capítulos que dedicamos ao giallo,
que lembremos foi pois no de Argento, non? Seidone per l'assassino de Mario Bava, non sei se avete un Paperino de Lucio Fulci e Tenebrae de Argento, non? Creo que, imagino que no de Tenebrae igual sí que falamos do Neo Giallo, pero para entendernos, pues, o Neo Giallo é unha especie de revisión moderna ou homenaxe sí, revisión tal que faláramos de que sí, Argento voltara aí o xénero, non? Porque como fixera nada digamos importante ou tal dixo pesado eu, non? Que son o xefazo aquí. Argento de alguna maneira que se ia despedir do Giallo en Tenebrae acabou volvendo como eso 6 ou 7 veces máis e de maneira non moi afortunada, pero sí que establece unha especie de ponte entre o final do ciclo do Giallo, que sería eso, inicios dos 80, e esta recuperación posmoderna do Giallo. O sea, non, elo vendía como que o Giallo precisaba del e igual era a inversa, non? Pois, bueno, por decirlo, Argento mantén o Giallo vivo de algún modo durante os 90, bueno, algún outro director, tipo, bueno, pues Fatal Frame, non sei, ¿no? E nos 2000, pues, hai algúns thrillers italianos que bueno, que se escriben un pouco desa tradición do país, ¿no? E bueno, pues, aquí teríamos pues, Almos Blu, Occhi di Cristallo, La Sconosciuta, Il Nascondiglio, Dario Argento fai Nono Sono, fai El Cartallo, que lembremos ese C6 Roma, ¿no? Que chamaban. No 2008 hai un filme que é terrible, o sea, é malísimo, pero que anticipa un pouco que será o Neo Giallo, que é Lust for Vengeance, que non é italiano, que é en Estados Unidos, ¿no? Mas é un filme moito inspirado na estética do Giallo. É unha lástima de que, bueno, sexa tan ruim, porque é mesmo un filme moi poucos recursos e notase bastante. De todos modos, chega a 2009 e, bueno, aquí está a miña teoría de que o Neo Giallo nace con Hélène Catete e Bruno Forsani e concretamente con Amer, porque en 2009 Bruno Forsani e Hélène Catete están en Amer e, ademais, estrease, para entendernos, Giallo, ese extraordinario filme de Argento con Elsa Pataky e Adrien Brody, ¿no? Lembremos, é o filme que Adrien Brody non quer que vexas. Que máis? Temos Les Nuits Rouges du Bureau de Jade, ou algo así. Non sei francés, así que seguro que digo tonterías, ¿no? Pero que é unha especie de, bueno, de filme francés hongkonés, inspirado tamén, ya lo este vindo en Sitges, e, bueno, estéticamente está curioso, pero Sí, do Neo Giallo tamén faláramos cando a peli de Perfect Blue de Takashi Kon. Satoshi Kon. Joder, estou hoxe. Sí. Sí, porque, bueno, de algún modo eso se entende que é unha especie de antecedente, ¿no? Hai moitos rasgos do Neo Giallo que se podían ver bueno, pues en Perfect Blue. Que máis? 2009 hai un filme que non vi que se chama Final, pero que tamén vai na estética do Neo Giallo, e depois hai unha curta que se chama Dos manos zurdas e un racimo de ojos manchados de gris, ¿vale? Que moi giallo tamén o título, que sempre son títulos así moi largos e descriptivos. Sí. Pois esta é unha curta dirixida por Antonio Tasorras, que, bueno, que foi estreado o mesmo día que Amer, en Sitges. E, bueno, os realizadores se fixeron amigos e tal, e o film, o sea, esta curta distribuída xuntamente con Amer, non sei que dicir, ¿vale? Porque son, bueno, pues se parecen moito, ¿no? Estéticamente e conceptualmente. Bueno, ti estiveches no Sitges cando se creou. Sí, pero eu pero non vin, eu a Mer xa o vin máis tarde. A Mer xa o vin bueno, pues estando na Coruña. Aí o que vin foi Les Nuits Rouges do Bureau de Jade, ¿vale?
que tamén é un dos primeiros neoyalos e tal, e, bueno, estéticamente curioso, pero a historia é un pouco cargante. Que máis temos? Bueno, pois a partir de aquí entra como nunha especie de, bueno, de espiral ascendente este subxénero. En 2010 pois hai producións máis de serie B, tipo como Una Crisálida italiana, ou Blacaria, dos franceses, que se chaman François Galliard e Christopher Robin, que farán a súa vez no ano seguir outro que se chama Las Carrés, ¿no? Tamén en 2010 hai un par de filmes que se podrían asociar a este subxénero, como Los ojos de Julia, non sei se vistes vos. Sí. A de Belén Rueda e tal. Bueno, que tal está eso? Ben. Eu xusto teño para ver aí nunha lista que teño nun pendrive, así que botarei un vistazo. Vale, pois pues esta considerase como tamén como moi influída polo giallo, ¿no? Black Swan de Aronofsky. Lembremos que Aronofsky sí, había parecidos, non? Bueno, perdón, as semellanzas entre Perfect Blue e sí. Black esta Swan. Relación complicada que tiña con Perfect Blue o Aronofsky e tal, ¿no? Sí. Pois, bueno, en 2011 temos, que sei, pois, por exemplo, un filme alemán que está moito inspirado en Suspiria, e Suspiria, para entendernos, non é un giallo, pero sí que ten moitos recursos estilísticos comuns co giallo, ¿no? A estética é moi giallo, claro. Falabas antes bueno, pues, de Los ojos de Julia. E aí un dos guionistas é Oriol Paulo, que ten un par de filmes máis. Un deles é Durante la tormenta, que penso que tamén sai a Belén Rueda. E logo ten outro que se chama Contratiempo, que penso que está en Netflix. A verdade é que está bastante ben. É moi giallo, a verdade. Bueno, están aí Mario Casas, José Coronado, que está aí un papelón. A verdade é que é super recomendable. Sí que hai toda unha serie de realizadores do Estado español que tamén, non sei se podrían ser metidos aí. Falamos antes de Antonio Casorres, ¿no? Os filmes que ten tamén son todos máis ou menos nesta liña. O Carlos Bermud, ¿vale? O Magical Girl e así tamén, bueno, de algún modo ten ese preciosismo, ese elemento de suspense e tal, ¿no? Sí, bueno, non sei, durante esta época é como cando está máis lista, ¿no? Eu que sei, en 2012, pois, por exemplo, temos un filme dun italiano que se chama Federico Sampaglioni, que se chama Tulpa, Perdizioni Mortali, que bueno, é un giallo senso stricto, ¿no? Temos Berberian Sound Studio de Patrick Stirland, ¿no? que é unha homenaxe ao giallo na súa parte máis sonora, máis musical, máis tal, porque é un técnico de son que vai a Italia a traballar nun giallo, un filme giallo. Temos Passion de Brian De Palma, ¿no? Que é un giallo, ¿no? Que sei, temos toda unha lista, temos 2013 L'Encadet, xa falaremos da súa trayectoria. Este é o segundo filme, ¿no? The Trenchcolor de l'Armeton Corps. Os argentinos, os irmãos Sonetti, estrenan Sono Profundo, tamén nunha liña experimental. Sororal, de Australia. Ritual, unha historia psicomágica italiana, de Berset. Bueno, etcétera. Eu creo que a partir de mediados, o sea, a partir de 2015, o subxénero comeza como un pouco a decaer, ¿no? O sea, se deixan de facer neoyalos e tal vez os únicos que se poden destacar así como algo que a xente coñeza, ¿no? Pues sería The Neon Demo de Nicolas Winding Refn. Temos, que sei, In Fabric de Peter Stickland, temos Piercing de Nicolas Petsch, que é moi giallo. E do ano pasado, pues, por exemplo, temos un filme uruguayo que se chama Morir la matiné, que bueno, que está baseado en no giallo e en Vigas Luna, ¿no?
Bueno, pues, por decirlo de algún modo, eso, o neollalo é simplemente colles o llalo como estética, como bueno, todos os elementos estéticos do llalo e tal, e se emprega pues, ou para facer llalo desde unha perspectiva moderna ou para facer calquera outra cousa, ¿no? Pues, por exemplo, en Amer temos un filme experimental e mesmo erótico, ¿no? Pero utilizas os elementos do llalo como para facer eso, ¿no? Para explicar eso. Non sei, en The Editor, por exemplo, un filme canadiense, utilizan o llalo para facer unha parodia, para facer unha comedia. Bueno, digamos que non hai unha cousa unificada, senón que o llalo toma diversas vías en función dos bueno, pues, por exemplo, os irmáns Onetti comezaron un pouco na liña experimental, na liña de Lencatet e no Forsan, pero derivaron ao llalo puro, o sea, un llalo con un familit, con un detective amador, con tal, ¿no? Tamén outra característica do neollalo é que rara vez é italiano. O sea, así como o llalo clásico se considera que fundamentalmente italiano, que produción italiana, o neollalo sobre todo son francófono, ¿vale? O sea, moito filme francés e belga e tal, ou argentino. O curioso é que os argentinos tamén fan bastante neollalo. Pero bueno, tamén temos neollalos, pues, falamos antes do Estado español ou incluso algún alemán, bueno, no. Pero ten un peso específico Francia e Argentina. Isto sería un pouco o neollalo, ¿no? A verdade é que como tal, subxénero, eu teño pena, ¿eh? Por exemplo, o ano pasado estiveran Sitges, eu esperaba ver que se había algo, ¿no? Se había algo para ver, ¿no? E había un, pero era do ano 2017, non era ni siquiera un estreno, ¿no? Que era un neollalo argentino que se chamaba Mirada de Cristal. Seña, que dirías que está en horas baixas o neollalo. Eu creo que sí, pero sobrevive, digamos, o sea, sí que hai unha impronta estilística, ¿no? Pues, por exemplo, o propio Nicolas Winding Refn, ¿no? Que a través da influencia que pode receber, pues, por exemplo, de Argento, pues bueno, pues mantén viva un certo espírito do neollalo, ¿no? Eu non vin a de Neon Demon esta. Vin a de Drive, bueno, a verdade é que me decepcionou un pouquiño que era a trama, mas pois estéticamente, visualmente impresionante. Sí, bueno, é que Nicolas Winding Refn é un esteta, é dicir, o peso, digamos, do que fai é meramente estético. Non sei se viste a serie esta de Too Old to Die Young. Non. Pois, home, é moi curiosa. E bueno, non sei, tanto me atraía como me tiraba un pouco para atrás. Xa. É que ten cosas moi boas, pero ten cosas moi feas tamén. O sea, feas, pues que o peso da narración é un pouco... é pouco, non sei, escaso. Agora, visualmente é toda unha experiencia. Bueno, un pouco como que pensades da Mer e tal, pero isto xa é elevado a un certo extremo, ¿no? Si vos parece, pasamos a falar de Lencatet. Moi ben. E toca falar de Lencatet. Quen é Lencatet? Quen é Lencatet? Bueno, pues Lencatet é a realizadora deste filme de Amer, que nace en 1976 en París, ¿no? En 1997 trasládase a viver a Bruselas e ali coñece a Bruno Forsani, ¿no? Bueno, pues enróllense e un mes máis tarde deciden facer curtas xuntos, ¿no? Esta é a historia.
de Lencatet e Bruno Forsani. Moi bonita a historia. Unha historia de amor aí. Todo que teñen, ademais, o fixeron xuntos, non? Sí. Sí, de feito, bueno, teñen incluso, bueno, un método de traballo, non? Mediante o cual, xeralmente, Lencatet que leva unha idea, un concepto, depois o Bruno Forzani desenvolve, depois ela revisa o de Forzani, depois Forzani revisa o de... van así, até que xa non se introduce máis, non se modifica o guión, por decirlo de algún modo. Si, para eles é moi importante o momento da preproducción, como o habitual é que sempre bueno, en principio, por agora, teñan uns orzamentos moi baixos. Eles dicen que teñen que levar todo preparadísimo para saber exactamente os planos que van a hacer, porque son pelis, como podemos ver en Amer, con un número de planos, pero importantísimos. Son moitísimos. Sí. E o curro da postproducción logo ten que ser de patolear. Sí, bueno, eso, aquí o que decían que por exemplo, no caso da Amer, está rodado prácticamente plano por plano o que figura no guión, ¿no? Pois eso, que foi rodado como tal e como figura no guión, ¿no? Incluso a tría sonora, que se falaremos dela, as cancións figuran no guión tamén. Molan moitísimo. Sí, hai un temazo aí ao final. Sí, do mellor da peli. Bueno, pues retomando así a vida de Lencatet, en 2001 estrean o que a mí me parece que, bueno, de figura o sea, a primeira curta que figura en IMDb e en todas partes, que se chama Catarsis. Intentei localizar isto, pero non o conseguí. Non sei onde está. Hai outra curta que se chama Catarsis do mesmo ano, pero non son eles. Entón, bueno, pues a ver. De todos modos, un ano máis tarde fan Chambre Jaune, ou así, que sería o cuarto amarelo, que bueno, bueno, xa ves o estilo, o sea, o estilo deles está aí. Prácticamente as curtas que teñen, as que conseguín ver, son como ensaios para o que será depois Amer, ou son como pequenas cenas giallo, pero levadas un pouco ao extremo, ¿no? Son moi oníricas, moi oscuras, ¿no? Que máis? Bueno, este Chambre Jaune aparecerá nunha coletánea de 2006 chamada Small Botch Trauma. Non a vi, pero bueno, aparece aquí a curta de Lencatet e Bruno Forsani. En 2003 teñen outra curta, La fin de Notre Monde, ¿no? Este non o conseguín ver, en 2004 Le Trim Portrait de la Dame in Jaune, o sea, o extraño retrato da muller en amarelo, ¿no? Que tamén é moi parecido a Chambre Jaune, o sea, como unha cena giallo, super exagerada, tal, onírica, bla, bla. E que máis? En 2006 ten Santos Padas e xa en 2009 temos Amer, ¿vale? E que máis decir de Lencatet? Bueno, a filla de Lencatet e Bruno Forsani, que teño unha filla, chamase Nora, como Nora Orlandi, ¿vale? Que é compositora de trías sonoras de giallo e spaghetti western. O sea que son uns flipados da movida, ¿eh? Sí, teñen pinta, claro. Que máis? Bueno, algo que caracteriza tanto, bueno, o cinema que fai ela e máis o marido, a montaxe fragmentada, o sea, os cortes, a montaxe moi complexa, moi barroca, ¿no? Ela é a parte experimental e Forsani é a parte máis llana. O sea, Forsani é máis entretenimento e ela máis arte. Pois que quedase un pouco corto el, non? Con respecto a él. Sí. Ela é a parte dominante nesta roda. Bueno, ela di que o giallo, ¿no? Pues que gosta
do Yalo porque, bueno, que traballa coa idea da obsesión e o desexo, ¿no? Di que o Yalo é o mellor xénero para falar de corpo, desexo, tensión sexual e que máis? Sobre a representación da muller no Yalo, fala da misoxinia, ¿no? No Yalo, que é presente, ¿no? Di que algúns Yalo son misóxinos, pero, mas en xeral, a verdade é que só os homes dirixiron Yalo, ¿no? Sei que era hora de ter un ponto de vista femenino, ¿no? Nos Yales, eu gosto de personaxes femeninos como a señora Ward ou Florinda Volcan en Una lucha tola con pele de dona, ¿no? Que ten un universo íntimo, erótico, torturado, ¿no? Nos utilizamos ese tipo de personaxe, pero desta vez imaginados por unha muller, ¿no? O sea, como que hai unha especie de feminización do Yalo, ¿no? Ese é o propósito, ¿no? E tamén, bueno, pues, di do Yalo que había un espírito moi provocativo nos Yali orixinais que desapareceu con o slasher, ¿no? O sea, unha vez que sentado no slasher, pues, esa vocación artística pues, se perde, ¿no? E intentamos manter ese espírito perverso, aínda que haxe un espírito libre tamén, ¿no? Os directores orixinais do Yalo non tiveran medo de desenvolver secuencias experimentais incríveis, ¿no? Dentro de filmes de exploitation, ¿no? De filmes de secreto. Pues son as opinións de Len sobre o Yalo. Hai que dicir que para alén do Yalo, ¿no? ten influencias tamén do Pink Waiga, ¿no? Pink Waiga é como un subxénero exploitation xaponés, ¿no? Sería o exploitation xaponés, xeralmente un subxénero bastante erótico. Non sei, é o que gosta da Tarantino, o que Tarantino copia en todos os filmes, que máis? Tamén influencias de Satoshi Kon, son grandes admiradores, tanto ela como o marido, Satoshi Kon. Dario Argento, principalmente Inferno, que sería como segunda parte de esos filmes. David Lynch, o sea, uns flipados de David Lynch durante a adolescencia. Tamén pode notarse, por suposto, bueno, en cousas que non teñen sentido ou explicación e que non pretenden darlle respostas. Non vistes Le Train Couleur de l'Hermès de Tom Corps, non? Vale. Porque se vos pareceu rara Mer, a outra especial, non? Bueno, e tamén... Que tal está o neo-western? A mí me encanta, ¿no? Me gusta, o sea, é un pouco o mesmo concepto da Mer, o sea, no sentido de estilístico, pero aplicado a esto. O sea, vin un tráiler hoxe precisamente, sí que me parece. Bueno, pois eso, como con a Mer, ¿no? Sí. Sí, hai máis tiroteos, hai máis movidito, digamos, ¿no? Pero tamén é moi artístico, ten unha vocación moi artística. Que máis? E outra das influencias é Shinya Tsukamoto, que eu non sabía quen era, pero é a que fixo a saga esta de Tetsuo. Non contaba moito. Eu está realizado. Pois, bueno, hai que decir que durante a carreira deles, tanto con a Mer, con Le Train Couleur de l'Hermès de Tom Corps e con ese de Bronce das Cadáveres, tiveron, pues, bueno, unha serie de polémicas, con outros realizadores de Neo-Yalo, ¿no? Por exemplo, con Federico Zampaglioni, que fixo Tulpa, Patrizia e Montaro. Zampaglioni di que o que fan eles non é Yalo, ¿no? Que Yalo ten que ter un detective amador e ten que ser un Kuyurit, ¿no? Que é iso que define o Yalo e non as cores e tal. Claro. Eles ten que bueno, eles defendense de decir que, bueno, que eles empregan o Yalo como unha linguaxe, ¿no? Que eles non queren facer un Yalo, non queren facer un Yalo, gostan da estética do Yalo e que lles mola combinar xéneros e tal. Sí. E depois tiveron outra, bueno, polémica, nada. O sea, eu creo que ni siquiera se cruzaron palabras ni nada. Pero os irmáns Sonetti critican a Len Catete e Bruno Fossani porque os acusan de ser pouco originais, ¿no? E sobre todo se refiren ao tema das tías sonoras,
As tías sonoras dos filmes de Lenka Teti e Bruno Forsani non son originais, son tías sonoras de Yalos ou de Spaghetti Western da época, dos anos 70 e así, ¿no? E os irmáns Sonetti producen todo, ¿no? Eles tamén fan as tías sonoras e tal, ¿no? Entón, bueno, pues eles defenden bueno, eso, Tarantino, que falábamos antes, tamén tira moito, non? De temas de filmes, eso, ou da época en sí, no que está ambientado o film. De feito, bueno, a música que destacastes vos antes, que empregamos nós na entrada, ¿no? A de publicidade que de a YouTube, eso tamén emprego Tarantino en Deep Proof, Tarantino fai igual, non sei. Aparte de Tarantino é que directamente dos vinilos que ten el na súa casa e que recoñece eso onde está un pouco picado, rayado e tal, as cousas propias son as que el quere porque é a súa música que recoñece a que ten na súa casa. Claro, sí. Bueno, eles din que as cancións que aparecen son as que eles escoitan cando escreven o guión, ¿no? E que aparecen no guión, e que o que lles axuda é a dar un ritmo a cena, ¿no? E que non queren facer adaptacións, o sea, facer un mix ou trastocalas de algún modo, porque di que xa son fantásticas as originais, bueno, eso é o que eles sostén, ¿no? Respecto do que fan. E, bueno, eu sobre Lenka Teti e Bruno Forsani un pouco máis teño, ¿no? Bueno, direi alguna cousa sobre Forsani. Bueno, basicamente digo agora, a Meg está rodado onde naceu Bruno Forsani e onde se criou. Sabes cal é ese pobo? Que é a hostia, é moi guai. O sea, a ver, isto está rodado en dúas vilas, basicamente da mesma comarca, vamos, da mesma ¿no? Teños aquí a ver se os encontro. Bueno, son nos Alpes Marítimos, vale? Nos Alpes Marítimos sí, mira aquí está rodado en Mentón, vale? Que é onde naceu Bruno Forsani e onde se criou, e en Roquebrún Can Martén, vale? Que nada, está ao lado. Son dúas vilas turísticas na fronteira franco-italiana. Si, é que parece como que quedaron fai 100 anos esas vilas, está todo de pedra, todo. Sí, bueno, moito turisteo, de nivel. Claro, imagino. De feito, Bruno Forsani di que sobre se comentou Yalo era que, bueno, que as grabacións que tiña o seu pai en Super 8 xa recollían a estética do Yalo, porque era, bueno, un poio mediterráneo onde estaba cheo de señoras Guard, ¿no? Ten unha referencia a Lustranovich da señora Guard, que actriz esta italiana Edwin Fenech, ¿no? E decía que, bueno, que esas grabacións da infancia e parecía que estabas vendo un Yalo, ¿no? Entón, bueno, pues levaron eso, inventaron a Mer nesa localización. Falamos da Mer, ¿no? Chegamos aquí. Bueno, para facer unha sinopse breve, son tres, este filme podía ser dividido en tres partes, ¿no? Que son tres momentos do desenvolvimento sexual dunha muller, ¿no? Pues primeiro descubrimento do sexo e a morte na casa solariega. Un segundo que bueno, pues que sería o descubrimento, o sea, o descubrimento da propia sexualidade, ¿no? Do propio desexo e tal. E o terceiro é a madurez, está conformada, vamos comentando por partes, se vos parece. Primeira parte. Bueno, quero comentar os créditos iniciais son maravillosos. Son hostia, sí. Son increíbles. De feito, nunha entrevista que vin deles falaban dos créditos tamén de Mario Bava, de Seidone per l'asesino, que me parece dos mellores créditos iniciais que vin xa máis. E bueno, estes son brutais. Sí, isto é o único que non aparecía no guión,
Dixeron que eles tiñan en mente outra cousa, pero que non tiñan dinheiro para facelo, e entón, pues, fixeron isto. E sabías bastante ben. Pues moi ben. Sí, no inicio xa vemos aí toda a importancia dos ollos e tal, as miradas, un montón de miradas. Primeirísimo plano dos ollos, miran para un lado, hai un plano de algo, volta os ollos, miran para outro plano de outra cousa, é como moi... Sí, no, é genial. Se va moitísimo con eso, sí. Sí, nesta primeira parte tal vez as influencias sexan máis Argento, ¿no? Máis Suspiria, Inferno, tal, ¿no? E máis un terror gótico, ¿no? O gran que ten a imaxe, ¿no? Que, sí. As propias letras dos créditos que xa te transportan directamente. Sí. Sí, aquí temos a xoven, o sea, Ana, que é a protagonista, é unha rapaza que vai á casa familiar, supónse que morreu o avó, ¿no? O sea, todo isto son suposicións porque non, a liña narrativa non é claro, ¿no? Eles intentan eso, suprimir guión e tal, e explicarlo absolutamente todo coas imaxes. Eso está é interesante, pero ás veces bótate fume á cabeza. Pois sí, digamos que eso, que van ao funeral do avó familiar, ¿no? E ali, a parte dos pais de Ana e Ana, pois hai unha señora misteriosa que sabe ben se é a amante do avó, se é a criada do avó, pero non llevamos a cara. Eu tamén mai pola criada, non? Ou algo así, non sei. É unha... En cada caso non lleves a cara e te dá... te axuda como a establecer un ton, ¿no? Porque como supersticiosa e deixa pues, sal debaixo das camas, deixa un amuleto os paxaros mortos por aí. Claro, eu sí que super mal rolleiro cando entra a rapaza na habitación e ve os pés, non? Se ergue esta señora e claro, ela vira a cabeza, non? Porque está nai subindo tras ela. E cando volve a mirar a outra se está desaparecendo por unha porta, non? Está moi curioso e dá mal rollo. Sí, é como a parte das partes máis terroríficas tamén do filme, non? Porque xogan tamén con que o cuarto veciño, o cuarto de Ana, o cuarto desta señora, o cual esta señora pode espiala e pode averiguar que ela roubou o amuleto que lle deixou ao difunto. E tamén, joder, co tamaño que parece ter a casiña, non? Ter que estar porta con esta señora e tal, porta con porta, joder. Creo que unha mansión dese nivel, desas dimensións, claro, é para xente moi rica, porque manter eso tan... Bueno, xa a parte da xardinería e todo iso, o tema ese de todas as facturas, se queres mantela quente e tal, eso é é unha salvasada. Pero, sí, está guai. Sí. Claro, a min moloume dese inicio porque eu xa, eso, pensei que esa figura, porque aparte a vemos aí como de loito, en plan todo de negro, pensei que era algo que sobia ela, ou que era algún tipo de elemento sobrenatural, unha fantasma ou o que sexa. Pero logo non, claro, logo xa sabemos que non. Todo ese elemento fantástico e tal sí que está na cabeza da da cativa, ¿no? Que trata a esta señora como unha ameaza e tal, cando, unha coñecida familia, porque os pais non teñen problemas, o sea, non sei, queren botarla da casa ou unha historia así, ¿no? Porque claro, tú ves que discuten pero non será a boa da rapaz. Non, porque queren botar da casa, no que é a historia. Claro, eles están como querendo botar a esta señora da casa, ¿no? O que pasa que, bueno, non teñen diálogos claros, os diálogos están como de fondo e son en francés, pero en calquer caso non se escoitan ben, ¿no? En todo eu calculo que sexa criada, unha criada amante ou algo así. Sí, que refírense a ela en algún momento como a bruxa, temos que botarla, non sei que, non pode ter esa habitación así, non pode tal. Sempre está coas súas cousas, botan a bronca por levar o paxaro morto por aí, que logo o exprime aí
camán e sae a sangue. Cando a rapaza pisa o paxaro sen querer, asqueroso tamén. Sí, bueno, digamos que ao final non hai unha loita que non se sabe moi ben onde se dá, así, no plano físico, xa no mental de Ana, ¿no? No cual, pues, ela está constantemente ameazada por esta señora que mora ao lado e bueno, durante este tipo de conflicto coa señora, pues resulta que tamén descubre que os pais ten sexo. Aí, bueno, é un momentazo estético tamén, non sei. Cando se atopa, non? Digamos que a imaxe fragmentase en as cores primarias aí, non? É como, hostia. E logo incide en eso, non? Mentre os pais están a ter sexo e tal. Non sei, penso que pode haber un sobreabuso de en varios momentos quizás sí que hai como que pásanse tres povos pero bueno, sí, o que queda claro é que causa un grandísimo impacto sobre a nena. Sí, porque todo dende que os ve ata logo cando ela experta no chan, todo eso eu dou por feito que é algo que ten ela na cabeza, algo onírico que era un sono, non sei. Tendo en conta, digamos, como se desenvolve o filme posteriormente, eu creo que aquí nesta primeira parte o que xogan é que con que a cativa descubre a morte e o sexo, e que para ela van ir unidos de algún modo, non? Eses dous, os Cerberos e Tánatos, non? Van estar xuntos ao longo do seu desenvolvimento sexual. As mans do avó eso porque están tan podres. Canto tempo leva morto aí na cama. Non sei, pero é super macabro, esa parte de que intenta quitar o tal, sí. O abre os ollos, non sei que. Sí, que colle o crucifixo aí como tamén elemento religioso. Claro, porque eu pensei, claro, mira para o crucifixo en plan, vale, eu estou aquí a non sei, deshonrar un morto, non? Está aí Deus mirando para min, que carallo, non? Colle o crucifixo para facer aí palanca, non? Que claro, cando racha o dedo e tal, pois tamén a expresión da rapaza. Xa, nesa secuencia moi inquedante o tema de que cada pouco enfocan os ollos do morto, do avó. Parece, en todos os planos, parece que van a abrirse en un momento. Sí. A mí esa parte moloume bastante, cando veo o reflexo no espello, non, do reloxo este que ten o señor entre as mans, non? E logo cando entra a señora misteriosa esta, e digamos que está vendo todo a través da tela, non? Que ten ela a toquilla e tal, e podes ver que o señor ten os ollos abertos e tal, todo ese momento me parece genial. Sí, que hai un detalle así moi sutil, moi leve, que ela está aí en riba e move as ventas do nariz, que como que son comezar a cheirar. Non sei se é algo que pensei que están quemando ali plantas, non? Para aromatizar ou ten que cheirar aquelo. Sí, claro. A morto. A cuco. Bueno, pues este sería, digamos, como a introducción, ¿no? O sea, primeiro capítulo, ¿no? Do filme. E temos unha transición, o segundo, que me parece espectacular, ¿no? Que collen o corpo da cativa e deformando a imaxe deforman a cativa, ¿no? Que é facerse adolescente, realmente. O sea, o teu corpo se deforma e te convertes en algo diferente, ¿no? Sí, bueno, previamente a iso hai unha boa paranoia aí na habitación da rapaza, non? Tamén co tema das cores cando parece cada vez que abre o reloxo, non? Como que, non sei, acontece algo, digamos que ela tapa, non? A boca da chave con xarxei
Entón, cada vez que abre o reloxo, eso se ergue, non? Non se ten aí unha boa paranoia, non? Con líquidos, fluidos e demais. Sí. Pero aí eu que digo, o que dicía eu que non sabes en que planos está dando Salvita, porque hai un momento que se queda enganchada con un rosario no pé da cama. Sí. Eso ten que estar a soñalo, non sei. Na medida en que ela acorda, non? E están os pais rodeándola como se ela se desmayase en un momento, non? Non sabes en que planos está dando Salvita tampouco. Eu non sei se eso non estaría soñando, digamos, de algún modo. Eu creo que sí, claro, porque tamén hai así como un plano dunhas gotiñas con unhas luces como estroboscópicas, aí como pero en azul e tal. Que é todo como moi raro e alóngase bastante esa secuencia. Claro, eso dou por feito eso que... Xa, é que é o problema que ten co filme, que por momentos parece que intenta ser moi pretencioso ou meter todas as técnicas clásicas, non? Pois nunha mesma escena, ou de cada plano intentar que pareza, pois non sei, o póster do filme, non? Non sei, é un esforzo que se nota moitísimo. E xa vos digo, é impecable. Pero non sei se deixa un pouco de lado o que é a trama por a dependencia destes momentos non solo música. Claro, e o amuleto simboliza algo máis alá de que ela só quere telo como recordo do avó, ou hai algo máis alá que interpretar? Igual era o que falábamos, non? De que descobre a morte, a sexualidade como unha especie de metáfora, o tempo, non? E acto seguido, pois é o que dicía Ángela, a transformación xa a convertirse nunha... Hai que dicir que eses mesmos elementos, a señora co rosto tapado, de loito, e o colgante, o tal, aparecen tamén en Le Train Couleur de l'Armée de Tom Corps, nun momento. O sea, non sei que significa eso, pero significa algo, porque aparecen xa en dos filmes, non? Deste xeito. Como dicíamos antes, a imaxe deformase, deformando o corpo de Ana, que acaba transformada nun adolescente.
que sae unha hormiga do umbigo e tal por aí. Que claro, que é moi suxerente tamén cando hai ese o plano entre as pernas e tal, que non sei se que termina por aplastar a formiga, pero creo que simboliza como un pouco menstruación, un pouco de xa é muller ou algo así. Sí, aparte, bueno, a formiga é tamén un elemento como moi surreal, ¿no? Como algo que, por exemplo, como representación do tempo e tal, ¿no? Salvador Dalí, así, eso podemos especular e tal, porque se non o explican eles non... Sí, eu claro, o tema de especular, creo que esta peli é para especular e facer destes xogos para interpretar cousas que moi probablemente non teñan ningún tipo de significado, porque é máis estilístico. Sí que o ten, ¿no? Sí, mensaxes ten por todas as partes, pero sí que probablemente, como estás con ese xogo, vas a intentar sobresignificar as cousas. Tamén, sí. En calquer caso, bueno, pues temos a Ana xa adolescente que, eu ata un manacón máis tarde non me di conta que esa era Ana e que non sabía o que estaba a ver. No, en serio, non sabía que era. No, en serio, no, é que non sabía que estaba a ver. Vale, eu tiro, disfruto, a ver que pasa. Bueno, e logo nos créditos creo que sae fan unha partición da imaxe, se ven como que hai 3 actrices, non? Para nos créditos que fan da rapaza e tal. Bueno, eu quedeime con iso pensando, vale, pois sí, un rollo así de tempo e tal, pero vamos, que entendo perfectamente que estiveras algo perdido. Claro. En calquer caso, pois Ana vai coa mai a vila máis próxima, a casa familiar. Supónse que verán, ou parece que na época estival. Durante ese traxecto vemos como que existe un certo distanciamento de Ana respecto á mai, unha certa rivalidade. A mai xa non bueno, pues ten bella. É que a mai está sempre enfadada, tanto na primeira parte como aquí está, como sempre aí. Bueno, aquí eu creo que máis é un pouco do resentimento entre as dos mulleres, unha que florece, ¿no? que se convirte nunha muller atractiva e tal, que ten toda a vida por diante, outra que perde o atractivo, de feito vai a vila a tinxirse o cabelo e a maquearse. Sí, está moi guai o plano detalle, non? Cando ves as canas, non? Aí xa naciente. Sí. E, bueno, e mesmo hai un plano secuencia espectacular e moi sexy, moi suxerente, non? Que é un propio traxecto a vila, que ven acompañada coa melodía tamén da poesía que da Yuto, alegre, ¿no? E no cual vemos que en todo momento Ana quere distanciarse a mai pone un gorro, ela non quere o gorro, tal, dalle a man, ela tose, solta a man, non? Disimulando e tal, pero bueno, logo a nai tropeza e cóllense a man o tanto. Bueno, eso, como que hai este tipo de rivalidade, non? Emerxente e tal. Na vila, mentres que a mai está facéndose esta historia de beleza, aparece un cativo que quere xogar con ela e que a identifica tamén como un obxeto de atracción sexual, digamos, ¿no? E ela se dá conta. Entralle, ela fai unha cobra. Bueno, que está mirando para as tetas, ¿no? Sí. E bueno, pues comeza a xogar con este cativo até que, bueno, unha bola cae con unha rampa abaixo e tal, chegan pues, a unha esplanada onde hai unha serie de motoristas e Ana perde o interese no xogo co cativo e comeza a interesarse por os motoristas. E, bueno, pues, de algún modo pues, pasease por ali até que a máis chega e dá unha trompada porque está dando conta de que está moi ben rodada.
Está non? O tema de a representación a cada cual máis macarra, non? Os motoristas como o sol e tal, o resplandor, non? Cando vivis, bueno, agora aparecerá aquí o fulano de turno, non? E aparece a nai dela como a fodiche. Sí. Pois esta foi a primeira escena que esa foi a idea inicial de Vencaté para este filme. O sea, desenvolveron o filme a raíz desta escena, que a quitaran de dous fontes diferentes. Unha dun libro de Irene Nemirovsky que se chama De Bar, onde unha mãe tamén ten unha rivalidade coa filla e le dá unha lavazada. E outra dun filme Pinkueiga, o subxénero de exploitation japonés, de Masaru Konuma, onde unha muller camiña entre yacuzas. E entón, pois, el Encatet xuntou estas dúas cousas e desenvolveu a idea de cine. Sí, o paseo es entre os motoristas, que dura moitísimo. Claro, é moi curioso como, non sei se un dos motoristas con un reflexo dun espello ou cos tubos de escape e tal, que vai este reflexo, este haz de luz primeiro aos peitos, vai baixando ata as súas partes e tal. Ela sigue caminando e de repente ese final de bofetón. É curioso, sí que tamén outra vez máis pode que de largo. Sí, a mí todo este tramo se prolonga demasiado. Se me fixo un pouco. Creo que sí. Que decir, para lo que conta, ¿no? Todo este tramo e tal. Sí, quizás é un pouco máis así. Creo que para min é unha transición como que menos interesante para min, digamos. Pero sí, toda esa sensualidade é eso, que ela dase conta que a miran e ela hai un momento nun primeiro plano que reláxase porque ata no momento está bastante tamén enfadada con cara de poucos amigos e logo vai relaxando a cara e ata aí pode reflexarse unha media sonrisa sendo consciente de que están a mirar todos. Ata que... De todas maneiras hai tamén outro volve, digamos que o sexo volve a estar digamos marcado polo trauma, ¿no? O sea, ela desperta, o sea, a sexualidade ela desperta, pero é reprimida inmediatamente, ¿no? Pela mãe. Non vos parece que todos os homes que saen no filme teñen así, son como unha figura ameazante, incluso cativo, De feito, o señor da tenda tamén, non? Ten unha mirada que non sei que... De feito, sí. Estes close-up dos ollos, non? En plan, empregase moito cos homes. Ao final, tanto, bueno, pues no paseo como, bueno, depois na terceira parte e tal, parece moito no ollar masculino. Hai veces que os homes uso de esta parte, non? Como son un ollar, non? Están a ollar para o teu corpo, están a ollar. Sí, totalmente. Como un rollo super, unha masculinidade amenazante, ¿no? Sí. Unha cousa máis desta época de transición adolescente. Eu teño unha, para mí é a parte menos, o sea, tal vez sexa a máis bonita ao filme, ou que guarde, a mí me parece moi, bueno, estéticamente moi fermosa, pero é menos terrorífica e a menos llado, como máis un rollo, sí que ten ese ar antigo e vintage e tal, ¿no? Pero non en plan llado, sino máis, bueno, sí. A mí evoca menos ganas de que chegue o verán xa, non? Xa, voltiño por a Costa da Morte ou por aí e tal. Claro, e tamén ese contraste, ese alivio de estar eso na mansión con cores, con escuridade, bruxería ao redor e tal, cun cadáver, con esa cousa de sexo dos pais.
de repente esos planos tan amplios co mar, todo eso acantilado e tal, é como un contraste, como que tamén sintes como un alivio, como, joder, que eso, que bonitas estas imaxes, sí, como Sabe, logo tamén momento montaxe raruno, non? De cando están baixando, correndo detrás da bola e tal. Aí miradas... Oliver e Benji. Sí, vamos. Non sei. Sí, nunca máis acaba a vila, certo? Claro. Que diste, hostia, pasada bola, señor. Bueno, pasada bola é, bueno, sí, unha especie de excusa, ¿no? Sí, unha especie de McGuffin, ¿no? Unha cousa que... no, claro, evidentemente, non, pero vamos, que de novo hai un exceso de para min de non sei, virtuosismo visual e tal, para o que quere contar nesta parte, ¿no? Sí. Que xa vos digo, que todo é impecable nesse sentido. Eles, tanto el Encatet como o Bruno Forzani, ten unha lembranza estupenda de, sobre todo, da parte do descenso. Eso que vai a Maia e tal. E dicían que, bueno, que para Laser Bronze, Les Cadabres, ¿no? Para o terceiro filme que teñen, que quixeron recuperar esa historia de rodar en aberto, ¿no? En plan, con luz natural e con tal, porque bueno, pasaron pipa. Bueno, alguna cousa máis decir desta segunda parte de Estival e non? No. Pois entón pasamos xa a parte final. A parte final ela volve á casa familiar que leva tempo abandonada, eso nos parece, ¿no? Que está nun estado de deterioro bastante lamentable. E, bueno, pues ten así quenturas nunha viaxe en taxi. Pero eu creo que antes, cando sae do tren, do metro, creo que tamén todo ese son, todo ese que está apretuxado entre outra xente e tal, os roces, primeiros plenos de roces, ese son de respiracións, ese vibrar, tamén creo que queren tirar sempre polo tema sexual, polo tema... Está moi guai. E logo cando chega o taxi, cando o taxista está aí a fumar pasando dela, e antes de nin mirar para ela ponse os guantes de coiro que soa moitísimo o ese chiscar do coiro e tal. É moi llalo o tema, non? Das luvas, sí. Das luvas. Para mí esta é a parte llalo, realmente. A terceira parte a que ten todos os elementos máis tal, non? Figura misteriosa, luvas de coiro, coitela de barbear, é máis llalo, é máis tal, non? Bueno, neste caso, digamos, o misterio demora un pouco, porque, bueno, esta escena no taxi que, bueno, bastante curiosa. Sí, tamén é algo de excitación, tamén é todo así, esta cámara macro de nos poros da pel, eso, moi detalle. Non pode abrir as ventanillas, non? Sí, a calor. Ten que abrir e tal, non, digamos como que dalle aí ese, non sei, ese morbo a ela. Sí, que logo ela entendemos que queda dormida, non? Non sei, de cando vemos que o cinto resbala, sí. O cinto se convierte todo a fantasía dela, non? O cinto convertíndose en un elemento de bondage, casi, non? De tal, as costuras do vestido abríndose, sí. Non? De tal, ¿no? E bueno, pues, está como medio un estado... Claro, aí coa velocidade leva eso, vai saca a cabeza, non? Pola ventanilla, bueno, tal, non sei, digamos que como unha escena así como de perigo e moi sensual. Sí. Bueno, pues chega nada a casa dos casa familiar, non están os pais, día, xa non están. A casa está feita un Cristo.
A vegetación ao redor tamén, que ela vai camiñando e vai pinchándose, vai cortándose, vai rozando. Hai carne podre por ali, hai un animal morto. Sí. No sé. Bueno, fa tanto. Bueno, vese que comeza como un pouco a limpar ou a habilitar a casa, mastúrbase como un pente, leva carne podre a uns traballadores do lixo que a ollan con unha especie de luxuria, que ten que cargar co morto. Claro, só ves un trozo grande de costela aí de torso que non sabes que é iso, un dos traballadores que mira para dentro da caixa e xa pon a cara de joder e arroxa a caixa dentro do camión. E nada, depois a noite entra unha figura extraña na casa, ou dúas, non se sabe, como está esta montaxe tan creativa, pois, bueno, vemos que hai un conflicto, que hai algún tipo de luita entre a nosa protagonista e a ver. Bueno, pero xa cando está tomando baño e tal, non, que ten así esa fantasía masturbatoria e tal, ti ves que chega alguén coas luvas, non? E a mete na auga, non? Intentando afogala, non? E así como moi rapidamente la sae da bañeira e lisca. Sí. Bueno, pues sí, e aí xa pensas, claro, pode haber alguén na casa, non? De feito, ela escoita pois moitos sons, non? Pero bueno, claro, que unha casa desas características no estado no que atopa ten que facer mil ruidos, non? Bueno, claro, atopa o baño coas candeas aí e di, pois aproveito sabes, que non sei. Sí, pero eso supónse que o fai ela, claro, porque cando chega sorpréndese. Eu pensei que era algo como que encontrou aí, pero non, probablemente que ela, claro, pero sí que hai un momento como que sorprende que... Claro, pero é como se formara parte da súa fantasía de atopo isto e deixome levar, non? Si, e logo co tema ese da masturbación, ese como vai enchendo a bañeira ca auga, que tamén é símbolo de excitación e tal. É moi curioso. E a bañeira está tamén como para meterse nela, madre mía. Igual unha tiña previa non lle viña mal. Pois nada, bueno, al final hai eso, esta cena de conflito que se traslada desde os portais, desde o interior da casa aos exteriores, do xardín, no seu portal, no campo que hai a volta, pero xa os exteriores son nocturnos e bueno, digamos que a percepción do que acontece propositadamente bueno, pues é menor, non? Non sei se vai facer spoiler xa, estamos explicando que é sí, non? Ela, vale? Ela. E nada, e se carga o pobre taxista. Bueno, o pobre taxista que entrou ali, pola cara. O pobre taxista, claro. En teoría voltaba para devolverlle o pano, non? Que ela cando pira do taxi queda o pano ali no reposamento. Non me quedara, claro, non me quedara. Tampouco, non? Tamén vos digo que non sei se iso é excusa para chegar pola noite a casa de ninguén a devolverlle, non? Bueno, o taxista... Tamén o taxista elixo, joder. Sí, o taxista veo tamén o plano que viña tipo no taxi e dixo, bueno... Pero vamos, que o taxista ao final é a víctima esperada, sí, bueno, que pasa por ali e o ventila. Eu o tomei como que o taxista estaba ali directamente para facerlle dano a ela defendeuse. Non sei, non. Bueno, non entendí moi ben o propósito do taxista. En calquer caso, bueno, non lle foi excesivamente ben tampouco. Bueno, aparte... Claro, o rollo é que o taxista quere devolverle o pano, pero... Claro, quen te irías pola mañá, non? A facer iso, a primeira hora da tarde, non? Pero porque quererá alegarse a Ana, non? Digo, aproveitando, non?
pois saílle fatal, non? Sí, non foi a mellor idea que tivo. Bueno, hai que decir que toda esta parte final a mí me parece alucinante, sobre todo esta parte gore, a parte bastante... Está moi guai. Sí, comeza a cortarlle todo aí ca navalla da feita. O sea, subes un corte labial, ¿vale? Sí. Pero o resto tú non sabes o que lle está cortando. O sea, claro, como esa introducción de Dexter ca carne aí, non sei se vistes a serie na introducción. A intro que está a cortar, bueno, claro, está a facer o desayuno, pero está a cortar a carne, está a cortar. E todo eso ten unha pinta de violencia, de un descuartizamento, pero está preparando un desayuno, un almuerzo. Sí, pasaba con American Psycho tamén no comezo, saen as gotiñas vermellas, non? E ao final estaban facendo un postre ali da hostia. Sí. Porque de frambuesa, ¿sí? Pues nada, eso. Entón a persecución é ao revés, é dicir, ela vai correndo contra eu él. penso que el, o taxista, dase conta de que ela ten algún tipo de problema, non? Ou que alguén pode estar a asediala e tal, e vai seguindo os sons e tal, ate que coinciden frente a frente, e claro, a reacción dela é pois darlle matute. Sí. Joder, e máis non vos deu a mí perdón, é como se para ela se tomara forma real a súa fantasía, o mata dentro desa paranoia que ten, non? Claro, podría pensar que está na súa mente realmente. Non sei. Como ten ese elemento tan confuso, tan non, claro que sí, tamén moito llalo o tema da navalla de afeitar, claro. Sí. Como arma. E bueno, o propio plot twist. Sí que era ela. 100%, sí. Eu teño que dicir que sospeitei que era ela no momento do momento da fantasía que ten na bañeira. Eu averiguei no agora mesmo. Primeiro porque non ten sentido non sabía, na propia vontade. Pero por como que morre, non é como se montara a súa fantasía, tal. Sí, é que eu a peli a vi 2 veces. O tema é que na primeira sí que deducín que era ela, pero a segunda vez non, como que non sei por que pensei iso. Esto é máis ala. Claro, sí, non sei. Pero que ela morre sí que sí, non, claro, eso sí, pero todo o tema ese de claro, ela morre, supónse que suicidándose porque a segunda silueta está na súa mente, non sei. Claro, ela vai como que vai unha proxección de o éxtase, non? Cada vez como arriscando un pouco máis até que chega ese momento en que acaba consigo mesma, nun momento de máximo éxtasis. Sí, que está mistura erótica e tanática, non? Ao final está aí unha mistura de impulso sexual e de morte, non? E acaba consigo, non? Claro, pero está aí na árbore, aí como canavallano na gorxa, e que parece que está alguén a retela por detrás, mentres... Sí, pero tú non lle ves o brazo, realmente o brazo dela, non? Claro. Sí, pero claro, como tamén está un pouco escuro, pois, claro, non sei, pode levar a confusión. Claro, o propósito o confundirte até o final. Ao final xa ves que a movida é a que é, non? Bueno, nos flipou, é que a min as primeiras veces que o vi agora por eso porque o sei, non? E tal, pero o tema este do xogo da coitela de barrear, a proximidade co ollo, sabes? Sí. Te pongo o corazón aí en plan. E iso xogan tamén moito na seguinte o Traincolor del Armés de Tom Corpus. Tamén fan exactamente eso cos ollos, pero tamén cos mamilos. O sea, non fan nada, pero a simple proximidade de un arma, ¿no? E tal, é como que te enerva, ¿no? O sea, unha certa
Bueno, pero aquí o tema da carne cortada e tal, é que é super sutil, pero moi realista, Si é cando o corte do beizo que é bestial. Despois de cortar o beizo, que o ves que está separado aí, que dá unha grimiña. Sí. Está moi guai eso. Bueno, que máis temos que comentar desta terceira parte? Logo eso na morgue, que ao final como que eso ves as muñecas o pulso cortado abre os ollos, que eso bueno, abre os ollos ao final o cadáver. Sí, que creo que o último do último antes de poñer o noso tema. Por o tema de mal de ollo. Sí, bueno, esta parte que prácticamente un epílogo é fundamentalmente a erotización do tema forense, ¿no? E entón está o forense como colocando. Pero abre os ollos ou os ten abertos? É que xa non me lembro tampouco. Eu creo que os abre, agora estásme a facer dubidar, pero eu creo que ao final os termina e os abre e termina a peli. E meten o tema así. Sí que está, bueno, o tema é a tanatopraxia, que hai que ter moito estómago para maquillar cadáveres e tal. Pero aí tes traballo seguro, porque digamos que... Sí, eso dicían sempre. Sí, hai que ter, bueno, ao final, bueno, si hai que comer, pues fácil, está. Sí. Pero bueno, sí, debe ser un traballo especial. Pois, bueno, isto foi, digamos, un conxunto a Mer. Que valoración global se fai da Mer? Eu penso que tería disfrutado máis do filme sen non houbera un abuso de certas técnicas ou de querer meter todo, sabes, de sei todo isto do ya lo vou meter aquí de golpe todo. Pero tú pensas que hai un abuso de sí, penso que sí. Eso había momentos que me sacaba pero sabes que estás máis pendente da técnica que da historia en sí, ao final. Claro, con ese cuidado visual, pues entendo que o filme apenas teña pues, sí, 10 liñas de guión, ¿no? Como moito, algunha repetida, claro. Por lo demais, como creadores visuais, estetas e tal, bueno, son a hostia, ¿no? Sí, bueno, ela comenta, Alenka Tef, que bueno, que para eles a Mer bueno, que formulaban como que os fans do Yalo podían xogar coa súa propia cultura, ¿no? Para identificar cousas do Yalo, identificar relacións con outros filmes, tal, ¿no? E a xente que non fose fan do Yalo podía centrarse simplemente no tema, ¿no? Do que trata o filme. Claro, que eu, por exemplo, outros filmes que trouxeches, non? Yalo e tal, pues sí, son filmes que de repente teñen pues sí, certos momentos ou certos detalles visuais que son puntuais e danlle quizáis máis importancia a ese momento en sí, non? Aquí, como todo filme é así, pois como que non sei, chega a ser abusivo, moi abusivo, tal. Claro, é como que é unha historia, por exemplo, ya los clásicos son unha historia con eses toques visuais, a hora bueno, eso, dunha ameaza, a hora dun crime e tal, que é moi estético. Aquí é ao revés, aquí é todo super estético e todo tal, e a historia como que queda relegada un pouco a historia é o velorio, o viaxe a tenda do pobo, o trayecto no taxi, hasta a final a súa volta á mansión. Claro, que, bueno, realmente conta moi pouco, prácticamente nada, pero é que logo sí que é unha viaxe moi interesante de ver, sí que redúcese a casi como ver un cadro, non como ver unha obra audiovisual. Sí, sabe, me pareceu hipnótica, que non podía deixar de mirar, vamos.
Bueno, pues nada, vou soltar así rápidamente unha serie de datos sobre isto. Foi rodado en 39 días, vale? Pouquísimo. Nada, bueno, a trilha sonora xa comentei que son cancións de La cola de los escorpiones, La tarantola del vente negro, de La policía que de Ayuto, bueno, de outros filmes, ¿no? de Seidona per l'asesino, ¿no? Foi rodado en 16 milímetros e ampliado para 35 para recrear o efecto granulado dos filmes de exploitation dos anos 70, ¿vale? Genial. Esa textura, ¿no? Bueno, xa comentamos que houve unha planificación moito estricta para non gastar cartos, moito ensayo. Incluso con cámaras gravaron con digital antes para ver se, bueno, eso, todo ese momento, tiveron moito problema para encontrar financiación. Na Bélxica conseguiron só un tercio do que precisaban, o cual eles interpretan que foi porque non existe cultura de filmes de exploitation en Bélxica. Bueno, porque sorprendeu un pouco porque sí que existe unha certa cultura de filme do surrealismo, ¿no? O sea, o surrealismo sí que é algo que se cotiza en Bélxica e, bueno, este filme, pues, de algún modo podría entrar aí, ¿no? Pero, bueno, o sea, como non teñan o dinero suficiente, acudiron a François Cognat, ¿vale? Que bueno, é un señor que escribía en un magazín chamado Starflix, que eles coñecían porque o compraban ese magazín cando eran adolescentes. É un señor que falaba de cinema exploitation e falaba do Yalo. De feito, eles din que coñecían a François Cognat porque eles coñeceron o Yalo a través de François Cognat. Entón, bueno, pues foron a este tipo e explicaron a historia e o tipo dixo, bueno, pues gustou os cartos, eso que vos falte, pues, o diñeiro. E o tipo confiou neles, a pesar de que, bueno, que les faltaba moitísimo para encher só tiña un terzo, para dos terzos, para tal. Pero o tipo veu como que levaban facendo curtas desde unha década facendo curtas e tal, o sea, les veu competentes, non? E tal, tomar o guito aí, sabes, para o diñeiro. E de feito, no mínimo, non lembro se lese Rosenles Cadáveres no terceiro filme, pero no segundo tamén figura como productor, o sea, sigo colaborando con eles, ¿no? E cando lles deu a pasta, logo viu a peli e dixo, merda, vou palmar todo. Se era un crítico e aparte lle molaba o Yalo e tal, probablemente se haya encantado. Sí. Aparte xa coñecía o traballo anterior das curtas, ¿no? Entón, se confiaba. Foi ganado. Claro. Estaba bien. Confiaba, vale. Sí. Que máis? Porque isto como funcionou na billeteira? Sabemos algo? Estamos aí. Foi un dos filmes favoritos de Quentin Tarantino de 2010, ¿vale? Como funcionou? Pois non sei, porque o orzamento probablemente porque o orzamento era mínimo e depois moveuse bastante por festivais. Tivo bastante éxito en festivais e bastante éxito de crítica. Sitges gañou Novas Visións, o premio Filme Raro, ¿no? Tamén sei que premio da crítica gañou en Estados Unidos. Bueno, foi un filme que funcionou ben, percorrido aí. De feito, eles o Bruno Forsani dixo que, o sea, a primeira vez que se exhibiu foi en Suecia, que eles pensaban que os ian matar, que ian acabar o tal e que ian apedrealos, ¿no? E que sorprendeu que non, que o público sueco reaxiu moi ben e que a crítica tamén, ¿no? Pues, estamos facendo aí algo importante e tal, ¿no? E nada, estes son os meus apontamentos para... Yo tamén quería dicir que, bueno, que creo que o dixen fora de micro tema este de que a postproducción foi primeiro gravada sen son e logo en postproducción engadironlle absolutamente todos estes sons tan auténticos, tan xeniais que ten toda a producción. Hai que dicir, bueno, que neste caso, claro, ten moito sentido porque ao final é un filme que non ten prácticamente diálogos, ¿no? Claro. Pero no Yalo clásico tamén, no Yalo clásico todos os filmes prácticamente son doblados, ¿no?
gravan e notase moitísimo mesmo cando os actores están falando no seu propio idioma que non se corresponde, ¿no? a boca co diálogo, ¿no? Pero bueno, aquí eso non fai efecto porque claro, hai tres ou 4 frases que non hai máis. Despois de Amé, 2009, pues, os nosos heróis en Catet e Bruno Forsani fan en 2010 pues en 2012 fan un segmento para a coletánea de ABC of Death. Sabedes Bueno, que son cada letra do alfabeto ten unha curta asociada sobre temas mortais, ¿no? Sobre Galondo, están un monte de tal, están eles, e eles tocoulles O, letra O, de O is for orgasm, ¿no? que si vos parece oscuro a Mer, pues bueno, nada de experimentar isto. O sea, a favor de O is for orgasm é que dura un minuto, ¿no? Cuanto as curtas estas eran como moi breves, ¿no? E entón, pues esto. O sea, eu vi algunha curta solta deste filme, pero non as vi todas. Esta non a vi. Esta super demencial, tan surrealista que custa ver o que está pasando, ¿no? De novo hai unha fragmentación aí en as cores primarias. Sí, é todo moi vermello e tal, nada, bueno, eso, unha curiosidade tener esta curta aí. Depois en 2013 teñen Le Train Couleur de la Messe de Tom Corps. Lembramos que non sabía francés e entón pues, a pronuncia tal vez non se corresponda coa pronuncia real, ¿no? de Francia. Pero bueno, en calquer caso a extraña cor das lágrimas do teu corpo, que é un pouco imitando pues, os títulos estes surrealistas do Llano, estes títulos barrocos que son tan bons, ¿no? Ben, de que vai isto? Isto rapidamente vai dun señor, Dan, creo que se chama, que viaxa frecuentemente por motivos de traballo e deixa moitas veces só a muller e nunha destas viaxes volve ao piso no que viven en Bélxica, en Bruselas, e a muller desaparece. E entón, pues, o tipo comeza, o sea, por algún motivo sabe que ten a ver co edificio e que non saiu do edificio, ¿no? Entón comeza pues, a investigar onde está a muller, ¿no? Volvín a ver, agora outra vez non sei comentarla directamente no bloco final, porque houve un filme que se me caeu a última hora e xa direi en que lugar situou. Pero digamos que este filme é moito máis oscuro que a Mer, é moito máis delirante, é moito máis si a Mer vos pareceu moi estético e tal, ten máis guión ou menos é moito máis surrealista, si, diálogo sí que ten, sí, pero da igual, non o vas a entender mellor, confunden máis, non? Sí. O que pasa é que ten movidas visuais que son espectaculares, son o único que é moi difícil quitar unha historia de aí, e de feito creo que o problema que tivo este filme é que houve xente que directamente non. Xa, é que como videocreadora son a hostia. E este ademais ten outro problema, que é un filme que dura perto das 2 horas, sabes? Que a ver, non sei, faise longo. Se non entendes o que está pasando, pues igual sí, ¿no? Pero bueno, David Lynch fixo Inland Empire, ¿no? Dura 3 horas e ten menos sentido ainda, pues.
sabemos que estes eran admiradores de Lynch. Que máis hai que dicir desto? Bueno, que levan desde o 2010 a preparar o que é o filme en sí, vale? O sea, que levan 3 anos preparando e tal. Pero que o guión, de feito, tiñan no escrito antes que o guión da Amer. Tiñan no escrito desde 2002. Escribiron antes de Tricolor que o sea, a primeira idea que tiveron dunha longa metraxe non foi algo suave e foron ao difícil, non? Sino non, foi o máis difícil e a Mer é como, bueno, vamos facer algo para que a xente entenda, non? Nada, aquí, bueno, evidentemente a influencia do Yalo é extraordinaria, pero tamén... Serán colegas de el Panos Cosmatos, Hostia, eu prefiro esta xente con Panos Cosmatos, ¿no? Sí. Cosmatos. Pero vamos, que ese nivel de flipadura e colorines. Sí, lucecitas e tal, ¿no? Sí. Pois, bueno, non sei se era para... Porque é unha entrevista que fixeron digamos, co suplemento de Sitges, ¿no? E non sei se era para caer ben, ¿no? Na prensa local. Pero decían que aparte do Yalo, tiña influencias de Buñuel, de Cuervos, de Vigas Luna, de Bilbao, e de Tasser Cristal, ¿no? O sea, casualmente 3 filmes do Estado español, o cual dá para sospeitar, pero bueno, citan eso, a Buñuel, a Vigas Luna e a non vai ser o nome do director, bueno, Tasser Cristal, un filme mítico. Que máis? Bueno, eles consideranlo como unha especie de versión masculina da Mer, porque se a Mer está contado todo desde unha perspectiva de Ana, ¿no? Pues está contado desde a perspectiva de un home, ¿no? Bueno, tamén fan un rollo así como a Mer era a vila onde escribiu Bruno Forsani, Le Tricolor tal, e a cidade onde moran, que tamén fan como un filme algo persoal e tamén aproveitan aparte toda a estética Art Nouveau, Art Deco e tal de Bélxica, o sea, todo o elemento artístico, floral e non sei que. Que guai. Pues aproveitanno para introducilo dentro da imaxinería esta rara de experimental. Que máis? Aquí sí que hai un Who You Need, vale? Non como unha Mer, bueno, unha Mer únicamente no tramo final, pero aquí sí que hai unha pesquisa, vale? Aquí hai un espazo fechado, ¿no? A diferencia bueno, toda a parte está aberta da Mer, e considerando casi como reverso de un Yalo clásico que se chama Tutti el colore del buio, ¿no? Bueno, isto porque o din eles, pero eu din o colore del buio e non lle vexo moita relación, non? Tutti el colore del buio ten unha historia palpable e está moi surreal, ¿no? E depois tamén dicían que a Mer falaba da paranoia, ¿no? E o Tricolor de non sei quanto da esquizofrenia, ¿no? O sea que se a Mer vos recordou alguma paranoia, pues isto máis escrito, o sea, non ten outro sentido, moi totalmente desestructurada a realidade, ¿no? E bueno, eso, este filme tivo os seus problemas porque houve xente que pareceu xa excesivo, demasiado. A Mer vale, pero este xa moito. Este queimounos bastante, por lo que se ve, o sea, foi un filme que les custou a eles les custou traballo. E entón como que eles tenían facer unha teoloxía Yalo, o sea, a Mer, de Tricolor e un terceiro filme, pero decidiron facer cousas entre medio antes, ¿no? Antes do terceiro filme Yalo. E entón pues tiraron por Laissez bronzer les cadavres de 2017, que pueden ver en Sitges en directo, e aparte estaban os tipos ali, xente de noviña, os muy pequeños, bueno, pues de que vai isto? Isto é un espagueti western experimental, o sea, na liña deles o que fixeron co Yalo, pues espagueti western, ¿no? Está baseado nun libro de Jean-Patrick Manchet, ¿no? E a adaptación, como non, foi idea de Lincatet. O sea, Lincatet é a parte a que impulsa, ¿no? Bueno, de feito, Lincatet resalta unha das personaxes que no libro non ten moita relevancia, unha artista de mulher, para xustamente darlle esa perspectiva femenina, ¿no?
para que sexa narrada desde unha perspectiva masculina e femenina. O filme é espectacular, é unha movida, visualmente a hostia. Eu creo que vos poderías desgustar máis deste, porque sendo experimental e sendo moi visualmente moi estrafalario, sí que máis aí pasan cousas todo o tempo, ten un ritmo moito máis hai tiros por todas partes, hai non sei, mas é como máis louco, ¿no? Máis louco nun sentido agitado, ¿no? E, bueno, eu creo que funciona bastante ben, sí, ¿no? Eu creo que a xente saiu bastante contenta o sea, máis que o anterior, máis que... A ver, eu non teño ningún problema co ritmo pausado, de feito me encanta. Pasa que por momentos me sacan desa pausa cos seus artificios visuais e tal, cando penso que quizáis non hai necesidade, pero eu cos filmes lentísimos non teño, vamos, ningún problema. De feito, se a historia é boa, vamos, me encantan. A ver, esto é eso, bueno, botade unha olla, eu creo que pode ser interesante. Eu estaba vendo porque teóricamente unha novela negra, ¿sabes? A novela que estaba baseada. Pero cando estaba vendo eso, digo, isto é un filme de Sergio Leone, isto é un western, un western moderno e tal, en vez de ser pues, no século XIX, pues agora e tal, pero hostia, pero claramente un western, e a música e todo, o sea, a música que non é original, que é quitada de filmes da época, non sei. A min flipoume moito, é que eu gosto desta xente, eu gosto do que fai, o sea, parece moi interesante, ¿no? Pero este, bueno, como máis diferente. Sí, a ver, o western non o descarto aí. A outra xa se me dis que como... A outra se vos vai facer un pouco de bola, se vos vai facer un pouco... O sea, eu estaba vina agora esta semana de Tricolor. E, joder, é unha gozada visual, pero... Claro. Que é que non hai casi non tes un de agarrar. Entón é moi complicado, non sei. Aquí sí, aquí tes uns personaxes, os identificas, sabes quen son, sabes? En todo momento sabes o que están facendo e depois pasan cosas raras, ¿no? Cosas artísticas, que hai un momento en que están robando uns lingotes de ouro, hai un tiroteo e un tipo se cubre de oro inteiro, sabes? Bueno, sei, como este tipo de historias, ¿vale? Pero bueno, eso é un western, é unha historia máis palpable. Proxectos para o futuro, que van facer os amigos Bruno Forsani e Montapete? Bueno, pues... Que teñen por aí? Van completar a triloxía esta... A ver, eu creo que aquí vai haber un problema familiar, Esto é unha hipótese miña, realmente non teño ningún elemento para decir eso, pero creo que por as entrevistas e tal, quen sempre destaca o feito de querer acabar a triloxía de Yalo é, ¿no? Bruno Forsani. O sea, Bruno Forsani quere facer o terceiro Yalo, ¿no? Que é un proxecto que teñen en mente, ¿no? E ela, no entanto, sempre destaca que queren facer un anime en Xapón, ¿no? Por un anime en Xapón. Supoño que aproximándose a, bueno, pues Satoshi Kon e tal, ¿no? Que ela decía que gustaba. Entón, non sei, vai costar un disgusto aí no matrimonio Forsani que ten. Bueno, ten tempo para facer todo, tampouco. Son noviños, ademais. Non hai que dixer. Imagino que son proxectos compatibles tamén, porque o anime, bueno, ten que contratar xente que se dedique a animación, pero non teñen que ter uns actores, un set, hostia, aí sí que visualmente xa, vamos, poden facer o que desde, claro. Sí. Pues esta historia de Amer e da súa realizadora, bueno, dos seus realizadores, ¿no? De Montapete e recopilación aquí, valoracións finais, cal é a vosa escena favorita? Por exemplo, tú, Miguel. Pois eu quizás vou quedarme con ese corte de cara
No final, Sí, eses beizos pola metade, tal, esa navalla hundíndose en trozos de carne irrecoñecibles que non se sabe moi ben de que parte do corpo son. Sí, bueno, podería ser calquera, vamos. Son todas case escena por escena, bueno, obras de arte. Aparte de algunha que pode facerse long, etcétera, pero hai moitas que, joder, que teñen moitísimo mérito estético. Pero, claro, esta en concreto como que impactou un pouco máis, bueno, voume quedar con eses cortes. Mira, en todo caso, Churi, pois eu vou quedar co momento do velorio, non? Ese señor morto aí entre as ervas aromatizantes e o tema do espello, non? O reloxo e logo cando teñen a loitar a rapaza co esa figura enloitada, non? Como pode ver a través da súa roupa o home cos ollos abertos e tal, me pareceu, pois, dende o punto de vista dunha persona así tan pequena, pois que a rapaza está ali, vamos, imperturbable, non? Pero eu, vamos, de pequeno unha situación así me poño na súa pele e deixaría unha impronta importante. Bien, pues mira, ao final cada un se vai quedar con unha parte do filme, porque eu vou destacar o traxecto descendente de Maia Filla no segundo segmento. Creo que bueno, desde que sae a formiga do embigo até que a mãe tropeza, ¿no? E a filla que non leva. Parece-me espectacular, un bon gosto. Parece que te dá brisa na cara simplemente de ver Sí, está moi ben representada a transición esa entre as dúas, ¿no? Levan camiños opostos. Sí. Bueno, a mí eso estéticamente me parece unha maravilla esa parte. Bueno, non sei se hai alguna cousa máis que dicir de Amer de Cadet. Pois non habendo máis, facemos a última pausa e vamos ao último bloco. Venga. ionospodcast.wordpress.com Mil caras no camiño. Bom, estamos novamente agora co último bloco deste programa 17º da segunda temporada de Mal de Ollo, que dedicamos a Mer. E, como sabedes, neste treito final o que faremos será pues, localizar os filmes que vimos durante a semana entre recomendación, men e prevención, lembrando, ademais, que este último programa que dedicamos a Woman in Horror Month, o sea, o mes da muller no terror, e entón falamos só de filmes realizados por mulleres ou codirixidos por mulleres. Que non quere dicir que deixemos de falar de filmes claro, sí. dirixidos ou codirixidos por mulleres. No, durante todo o ano, claro, evidentemente. Pero bueno, este mes é exclusivamente para eso, tendo en conta que, bueno, que a representación da muller, pues, nese papel, pues, non está equilibrada, ¿no? Bueno, indo ao tema, comezamos por ti, Miguel, e dis o teu primeiro filme. Pois vou falar dun filme que no que xa mencionamos e xa resolvimos algunhas digamos desavenencias, faltas de acordo entre Ángelo e eu, que The Love Witch,
The Love Witch, que bueno, vou non dicir xa, para min é unha prevención como unha casa, como a mansión de Ana. Bueno, este Love Witch é unha comedia de terror, traxedia, quizáis un pouco rara. Tamén se vedes o póster tamén recorda un pouco o Yalo, porque si tú cando comezas a ver a peli parece que tamén estás nun filme dos 60, 70. Nada, conta a historia dunha bruxa que utiliza a súa maxia para ligar, está a buscar desesperadamente o home perfecto. Entón, pois, claro, normalmente cando utiliza estes feitizos cos homes terminan mal, moi mal. Bueno, verdadera son... mal. Eso... Non decir borchenoso. E son as diferentes situacións desta meiga que acaba con moitos homes por enamoralos. Esta peli está dirixida, producida, escrita, musicalizada por Anna Biller, que só faltaba protagonizala tamén, pero non. Está protagonizada por Samantha Rawson. Sí, como estas pelis de, por exemplo, Mike Myers de Michael Myers, ou de Eddie Murphy, que facía varios personaxes, pois só falta iso. O príncipe de Zamunda. Vese o cariño co que falas deste filme, Miguel. Bueno, a ver, eu tampouco non son aquí o grande defensor deste filme, que podes entrar a Film Affinity e ves que ten un 5, me parece. A mí sí que me fixo gracia eso, que a verdade que recrea moi ben, no estilo unha época e tal, estaría unha chorrada. Moi chorrada, sí. Moi chorrada, mensaxe tamén, claro, sí que ten de algún modo unha mensaxe feminista, pero non é unha mensaxe feminista a través das accións desta protagonista, senón que o mensaxe feminista prácticamente algo tan directo como unha voz en off mentre ela vai por aí, pouco máis, porque que a peli non ten nada máis. A peli é unha peli tan vacía de cousas. Sí que ten o tema da estética. A estética sí que está moi lograda, moi conseguida, eso sí que mola moitísimo. Pero, bueno, o resto para min é moi pobre, moi prevención. Teño que pasarte. Bueno, mira, vou a ver esta semana e probablemente fale dela pues, na próxima semana ou na seguinte, no bloco de recomendacións. Veixeme anterior, un filme que se chama Viva, e que é espectacular. Vas a adorar, seguro, porque é o mesmo, o sea, diría que ni siquiera é terror, que é máis un tema de sexploitation e tal, digamos que o programa desta realizadora é moi interesante. Outra cousa que gostes ou non gostes, ¿no? de que fai, mas o programa é coller o que ela considera que son xéneros onde se deu unha certa visión misóxena ou masculina ou de obxetualización da muller, ¿no? E darlles e volvelos contra o machismo, ¿no? O sea, como coller un artefacto do machismo e volverlo contra él, ¿no? E un pouco, bueno, pues, o que intentaba con Love Witch e o que fixo con Viva, ¿no? Así que, bueno, a ver que tal Viva, pero bueno, Love Witch tampouco non está tan mal. Bueno, para gusto, supoño, pero bueno, prevención. Sí, para mí The Love Witch, prevención. Moi ben. Vamos contigo, Churi, entón. Vale, pois eu vou comezar falando dunha serie, a de Jessica Jones, que comezou no 2015
está protagonizada por Christine Ritter, a súa creadora, non, a que fixo a adaptación dos cómics. Eu non controlo moito dos cómics deste personaxe, penso que se chamaban Alias, non, que era a esencia que tiña ela de detectives e tal. Digamos que adapta a personaxe para estas series que tivo Netflix, non, sobre personaxes de Marvel, de Daredevil, Luke Cage, Iron Fist e tal. Entón, nada, pois a creadora a que adapta chamase Melissa Rosenberg, que entre outras cousas pois guionizou capítulos de Dexter ou a saga Crepúsculo. Bueno, a produción basicamente no apartado técnico pois prácticamente todo femenino, non? No de dirección pois digamos que un compendio de directores e directoras, non? Entre elas pois está Jennifer Lynch, por exemplo, non? Non sei se no anterior programa. Sí, de Chainez, a directora de Chainez, claro. Bueno, logo dentro da temática, pois aquí presenta unha personaxe femenina pois con poderes, non? Ten superforza e tal, ademais é detective, pois, bueno, está moi ben que presente unha personaxe que pois podía ser un antiheroína tamén, non? Porque digamos que o don da palabra non é o seu, é unha personaxe moi mal hablada, sempre estropea calquera situación, non? Alcoholizada en todo momento. E, bueno, pois pareceme que está moi ben porque non só de John Wick vive o espectador. Logo tamén pois hai momentos na serie, non? No que igual un home intenta coller o timón da situación, non? É directamente correxido polo elenco femenino, non? Que quero dicir, ese tipo de propostas, non? De contra o mansplaining e toda estas movidas, pois na serie penso que está moi ben recreado. E logo o malo en cuestión da primeira temporada, Kilgrave, bueno, non sei se vos bichedes algo desto. Non. Bueno, pero pues, teño interese, que a min suele gustarme estas cousas. Teño que dicir que despois de Daredevil, non, que o malo era, o actor de Chainez, precisamente, o Vincent D'Onofrio, non, que fai un vilán pero increíble nesa serie. Pois aquí presentan outro tipo que estivo en relación coa protagonista, é o típico mozo que non comprende que foi deixado, non? Ten un poder que dá un medo que bueno, dá moitísimo medo, non? Que doblega a túa vontade, te di que fagas algo, ti o vas facer inmediatamente, non? Dentro de todo ese poder que el ten, cando confrontan sen todo isto de por medio, non deixa de ser un tipo que sen os seus privilexios pois é un auténtico cobarde, non? Penso que é un gran personaxe que está moi ben tratado na serie. Como penso que se contei algún que outro spoiler, pois bueno, deixar aquí. Digamos que trata os superpoderes como unha especie de alegoría de elementos reais, non? Sí. A protagonista é a tipa esta de a moza del Jesse en Breaking Bad, verdad? Sí. Sí, que tamén fai unha serie que protagoniza unha serie chamada Apartamento 23, que é moi divertida. Non sei. Non a coñezo. Sí, a mí faime moita gracia esa actriz. Vale. Bueno, entón entendo que é recomendación, claro. Sí. Vale, Jessica Jones, dicías, non? Sí. Vale, pues fica anotado. Ten 3 temporadas. Non sei se pensan continuala, se non... Moi ben, pois Jessica Jones, recomendación. Primeira recomendación do día. Bueno, vou falar de Ritual, unha historia psicomágica, non? De Giulia Bracciale e codirixida con Luca Immensi, vale? De que vai isto? Bueno, pues aquí seguimos unha... Todo isto é un neollardo, vale? Neollardo de 2013, ¿vale?
Seguimos a protagonista que se chama Lía, ¿no? Que está nunha relación con un tipo bastante fodido, ¿no? Un tipo que ten un carácter abusivo e dominante. Ela fica grávida, vai ter un fillo, e o tipo non quere ter o fillo. Ela acaba por perder o fillo ao final, ¿no? E entón decide ir a refuxiarse, digamos, a pasar un tempo coa súa tía, que vive no campo e que ten toda unha serie de sabidurías populares e non sei que mierda, ¿no? Sabidurías folclóricas, ¿no? E nada, e entón pues ela refuxase ali até que aparece novamente a parella, ¿no? O marido. E entón se dá como un elemento de tensión entre ela, a tía e o marido. Hai que decir que, que todo está envolto nunha especie de elementos simbólicos, psicoanalíticos diversos e que vai directamente á prevención, ¿no? Primeiro porque me parece que se fagan filmes loubando a figura dun señor chamado Jodorowsky, parece ben mal, ¿no? Unha cousa que Jodorowsky como artista pode ser interesante en moitos aspectos, ¿no? Pero, non sei, eu este tema de que lance terapias e non sei que intente curar a xente a través de tonterías pareceme mal. E de algún modo este é un filme que glorifica eso, ¿no? O sea, que está ao servizo de... A psicomaxia, non? Sí. Depois, non me parece un filme que sexa especialmente... que teña un ritmo que atrape, que teña... que destaque, o sea, quere destacar por aspecto visual, pero non destaca, ¿no? Así moi onírico. Claro, pretende ser como algo moito, un pouco na liña da Mer, ¿no? Visualmente moi impactante e tal, pero se a Mer é, ¿no? Este non é, ¿no? O sea, este non consigue facer eso, e entón pois xa se pretendes eso, non o consigues mal. O único quizás que salga un pouco sexa o final, o desenlace, a pesar de que fan unha tontería destas de Jodorowsky, ¿no? Sí que ten unha parte que está curiosa, que está simpática, e que é a parte máis llado, pola cual pode ser considerado un neollalo, e eso está máis ou menos ben. Pero creo que a viaxe ata ese final non paga a pena. O sea, non sei, eu quedeime moi atrás. Este filme é o titual Unha historia psicomágica vai para a prevención. Se que temos dúas prevencións e unha recomendación. Miguel, que vamos a equilibrar o... Sí, vai seguir equilibrada. Xa vas a dir por qué. Porque vou falar de Travel Every Day. Un filme de Claire Denis. Claire é unha película de terror francesa do 2001. Ten unhos non pinceladas, digamos que sí que ten unha parte importante de erotismo. Vai de unha parella estadounidense que van de luna de mel a París. Claro, o home da parella ten unhas intencións máis alá de pasar tempo ca súa muller. Xa, esa parella non vai moi ben dende o principio, apenas falan, non teñen moita química, é todo moi raro. É unha peli así con un ton un pouco de telefilme, quizáis. Claro, o tema é que el vai aí a investigar a outra parella, a un médico co que traballara fai anos, e a súa muller. A súa muller é unha tipa que está moi tola e que ese que o marido a ten encerrada. A muller suele escapar, lisca de aí, e o que fai é conquistar a homes para ter relacións sexuais e inicialas, mentres comeza a
comelos. A comelos, literalmente, a devoralos. Vai un pouco diso, de esas investigacións del para localizar a esta parella, porque entenden que son perigosos. Bueno, aparte de ser perigosos, él está obsesionado con ela. Eso tamén un pouco evitar ou non, porque tampouco ten... Non sei exactamente cal é a intención do médico, se está obsesionado sen máis, está obsesionado porque tivo unha aventura con ela, ou... Pero eso, que para mí é un me. Hostia, eu pensaba que ia expor en prevención, É que entendo que está bastante ben estruturada, ten cousas que están moi ben, por momentos é moi interesante e tal, hai escenas fortes que están ben feitas, pero claro que ten aí tamén por outra banda unha falta de ritmo, ten unha non sei, algo que pouco atractivo visualmente tamén. Bueno, eso. Travel Every Day, para mí, un sendo unha bastante interesante, pero bueno. Hai que dicir que é un das iconas ou dos filmes destacados do novo esterismo francés, ¿no? Bueno, a corrente esta francesa de primeira década dos 2000 e tal, que exploraba moito o tema gore, ou sexualmente moito explícita, ou tal, ¿no? E a actriz, unha clásica, a Beatriz Dalle, ¿no? Que é unha actriz moi... ten esta cousa que chama tanto a atención a xente, destes dentes separados, ¿no? Sí, sí que ten un físico eso inquedante, porque como eso sí que destacan os seus dentes, pero sabes que come xente, entón sí que... Sí, no, bueno, pues mira, entón Travel Every Day de Claire Denis vai para me. Sí, para mí, bueno, estou ben, pero faltanlle cousiñas e tal. Non sei se por falta de orzamento ou o que sexa, pero eso, ten como pinta de telefilme. Eso, ás veces, con que o ritmo non é moi bo, sácate un pouco. Pero, bueno, non está mal. Tamén estaba o Vincent Galó, ¿no? Sí. Bueno, pois nada, Travel Every Day un me e continuamos contigo, entón, Xuri. Vale, pois eu vou falar de Loving Vincent, filme do 2017 de Polonia. Está dirixido por Dorota Kobiela e Hugh Welsman. Como particularidade é que, bueno, está feito con esta técnica que se chama rotoscopia, que pintar por riba do fotograma, non? Así moi basicamente explicado. Bueno, pois os 56.800 fotogramas que compoñen o filme están animados a man por diferentes artistas, non? Que participaron no filme. E todo co estilo da pintura de Vincent van Gogh, non? Porque aquí a trama vai de que pois un ano despois da morte de Van Gogh, o carteiro que levaba a correspondencia entre ele e o seu irmán, resulta que houve unha carta que quedou por aí solta, que escribiuse pouco antes de que Van Gogh se suicidara, non? E non conseguiu que chegara ao seu irmán. Entón, encárgalle o seu fillo, que é un tipo pois que ten bastante facilidade para meterse en problemas e tal, a misión de facer unha viaxe até atopar o destinatario, non? E, bueno, sen contar moito máis, aquí comeza pois, unha viaxe na que pois contan un pouco da biografía de Van Gogh, non? Os diferentes puntos de vista que tiña a xente que se relacionou con el, até chegar a un punto de dubidar realmente como foi o suceso que produciu a súa morte, non? Xa vos digo, super interesante, me pareceu super emocionante,
está producida en parte tamén polo Museo Van Gogh, que é unha lástima, a única vez que estiven en Ámsterdam estaba pechado porque estaban a facer reformas, non puden ir. E bueno, é unha fermosísima homenaxe a, digamos, o pai da arte moderna, non? Que este tipo vendeu un cadro nada máis na súa vida. Eso quero dicir, estando en vida, non? Sí, sí. E nada, bueno, pues non sei se, bueno, recomendación, evidentemente, non? Lo de Vince é recomendación. Sí, sí. A figura de Van Gogh, que para min é unha dos grandes, eu tive unha oportunidade en Londres de ver algún cadro deles, claro, en directo gaña moitísimo, todo, bueno, toda a arte en xeral. Eso, Van Gogh ten, bueno, que dicir, verdadeiras obras mestras de increíble. Pues bótalle un ollo ao filme, parte está en Netflix, ademais. Vamos, paga a pena, se gostas de Van Gogh e tal. Guai, pois vou botar un vistazo. E nada, aquí recomendación, a ver que ven agora, outra imos para baixo outra vez. Diría que tal vez sí. A ver, vou falar de La policía brancola en el bullo, ¿vale? Que básicamente significa a policía anda a cegas, ¿vale? O sea que non consigue nada, ¿no? É un filme de 1972 de Elia Colombo. É un giallo, non é o giallo da época. É un dos poucos giallos dirixidos por mulleres, ¿no? De feito, eu só localicei 2, ¿no? Deste outro. E nada, que conta isto? A ver, non vos vou decir os actores e tal porque é inútil, non son nin italianos, pero non sei de onde son, nin os coño. Nada, pues joder, que é un giallo clásico, é difícil explicar de que vai exactamente. Alguén foráneo que chega a un pobo. Sí, claro. Sí. Vale, perfecto. Bueno, xa comeza. De periodismo. Comeza, é un giallo rural, que é algo bastante pouco frecuente, quer dicir, vímolo con, non sei se viste un Paperino, pero non hai moitos casos, non? Xa comeza con un asesinato no campo. É un asesino que se carga pues, unha rapaza que ten un problema no carro e tal. É espectacular esa parte, O sea, en plan, dixen, cuidado, ya lo hai decente, ¿no? Que máis pasa? Bueno, pues, o que dis tú, hai unha rapaza que chega vai a casa do mozo, o mozo todo isto está enganando con outra, e nada, e pues se estopea o carro, non sei que historias, entón, pues paran unha especie de hostal de estrada, está de la estrada e tal, ¿no? E a todo isto comezan a desfilar xa sospeitosos, hai un rapaz con certo atraso mental e os donos da hospedaría. Puesto ragazzo. Eso normal. Os clientes da hospedaría, bueno, te comezan a repartir. Esquécete deses porque hai máis tarde. A cuestión é que a tipa colle un cuarto ali porque para que o mozo veña a buscar o día seguinte e asesinado, ¿no? Entón o asesino e a mata, ¿no? Entendemos que é o mesmo que matou a do inicio, ¿no? Nada, pues o mozo que se está oleando con outra chega o día seguinte, non está na hospedaría, ninguén sabe onde está, comeza a buscarla e chega a unha casa como... É todo así como un pouco random, realmente. O sea, parece que está todo superestructurado, pero non. Chega como unha especie de mansión onde hai unha serie de personaxes, non? E hai colores diexéticas, non diexéticas. Sí. Non hai cores non diexéticas, pero sí que hai certo gosto artístico na decoración. É xente de pasta. Sí. A casa é así.
E entón, pois nada, pois é un señor que ten parálise das pernas, non? Que vai en cadeira de rodas, que é científico. Hai un psiquiatra, bueno, ou un doctor, ou así. Hai a muller do científico, do que vai en cadeira de rodas. Hai unha rapaza máis nova que está todo o tempo insinuándose ao tipo ao fucker, digamos, o que vai a buscar a muller a escudería e tal. Depois hai dous criados, vale? Unha criada que tamén que se quere tirar ao tipo o protagonista, o outro criado que é super sospeitoso, que sempre está como lanzando ollares, tal, non sei que. É o típico que é tan sospeitoso que xa dis, non pode ser. Non é, claro. Pois a dúbida que claro, pois digamos que os sospeitosos acaban reducindo a ese ámbito. Bueno, tamén está o ragacho subnormal, ¿no? Que tamén pula por ali e ninguén sabe moi ben o que fai e tal. E entón, bueno, pues, convírtese pues, casi nunha historia de tema Agatha Christie, ¿no? Que é o asesino entre este grupiño reducido de xente que hai, ¿no? Un judiolín. Como un Cluedo e tal. Vale. Onde poño isto? Eu fui generoso, eu puxenlle un 4 en Cilafinity. Vale, veña, vou ser benevolente, vou non por un me, vale? Pero podía porlo perfectamente nunha prevención. Por qué? Está ben. Xa que dicir, as cousas que están ben desta historia están ben. É dicir, está rodado con certo gosto, sobre todo o primeiro asesinato é espectacular, que mete na historia rapidamente e o segundo tamén. Pero eu creo que vai perdendo pouco a pouco. Vai perdendo primeiro porque este tema de erótico que hai polo medio está como moi mal levado, ¿no? É como moi patillero. O sea, como moi sexploitation, ¿no? En plan, a criada que leva unha minisalla, sabes? Bueno, moi un pouco lamentable, ¿no? E depois hai un tema que me deixou flipando, que é que en determinado momento, digamos, no final, ¿vale? Non vou facer spoiler, pero se chega aquí por algún motivo, hai unha máquina que fotografía pensamentos. Ajá, interesante. ¿No? Entón é algo que dentro do universo da historia non ten o menor sentido. O sea, que se podían resolver o enredos en necesidade de recorrer a iso. Entón é tan disparatado que a min eu xa lle baixei como 2 puntos, só por eso. Pareceume tan irreal que quedan un me benévolo. Un me, pero bueno, o sea, facendo un pouco do favor, non... Porque entendo que hai cousas que están ben, pero hostia, xogando un pouco ao límite, Estellado. Bueno, pues ya no clásico dirixido por unha muller, a verdade que é increíble, non, hai dúas, dos diálogos clásicos hai dúas. No meu diálogo, bueno, pues está el encate de que falamos e a da historia psicomágica e alguna máis, non? Pero dos clásicos só hai dúas. Ben, pois eso, la policía brancola del bullo, con moita dor do meu corazón non me. Entón, Miguel. Pois eu a miña última vai ser unha da que xa falamos, tan? Que de algún modo sí que recórdame moito a esta peli, non é tan rara. Refírome a peli da que falamos hoxe, de Amer. Non é tan rara, pero bueno, tamén é rara e tamén ten elementos así moi surrealistas, elementos extranos. Estou a falar de See Dies Tomorrow, a peli de terror psicolóxico, bueno, unha peli do ano pasado que está... Desta xa falamos como 2 veces, non? Sí, pero non en... Claro, non... Non está loco. Sí, xa faláramos. Vale, pois vamos deixala onde merece. Vamos, sí, continúa, por favor. Prevención!
Sí, correcto. Pois, vale, son o profesor de aprobado fácil ou algo así. A ver, esta peli é dunha tipa que vai, bueno, eso, que está que vai por aí coméntalle vai a un aniversario, unha festa de aniversario, creo que do seu irmán, dille que vai morrer mañá e xa como que o ten clarísimo e ten aí unhos signos de depresión evidentes porque é como moi consciente. Ao principio pensas que ela, que está tola, que ten algo oculto que non... Este filme que logo pasalle a mesma paranoia aos demais. Sí, é como unha angustia existencial contagiosa. Pinta ese. Exactamente, tiña boa pinta e o concepto é bon e eu tiña moita curiosidade por vela, pero... O de que baixón. Nada. Pero, faise moi lenta, moi tediosa, moi en plan... E sobre todo para ti, Miguel, non sei, para mí o problema, eu xa comentado, eu creo que cando falamos do especial de Sitges e tal, e incluso alguna vez fora de micro e tal, temos falado deste filme. Creo que para mí o problema é que non vai a ningún sitio. Claro, sí, eu cando fixemos o programa de Sitges, creo que foi o primeiro desta tempada, eu non o vira aínda este filme. Pero, claro, exactamente, é como que o concepto é guai, pero claro, de repente redundar nese concepto. É como que ela vai transmitindo, pois non sei se por algo vírico, sensorial. Non hai un fío conductor. Non vai de nada máis. Que eu creo que o problema é que non tes a contextualización de por que se produce eso, que eso pode estar até ben, non? Bueno, pues se produce e xa está, non? Non tes por que saber por qué, non nada, non? Pero claro, en todo caso, entón tú pensas, bueno, pues isto vai chegar a algún lugar, ¿no? E tampouco. Entón, en plan, bueno, entón que fago vendo isto? O sea, que cal é o propósito de... Sí, que... Ten angustia existencial, pues xa o sei. Entrar en spoilers e tal, entón a resolución que é así... Para mí é moi fulera, Sen mal. Remata e... Sí, bueno, Cristina... Pero... Sí, bueno, eso, sen caer nos spoilers que tampouco te din moito, por moito que conte. O spoiler é o concepto da peli, nada máis. Sí. Claro, que tampouco sei máis que dicir, si que ten algúns momentos que, que poden ser eso, sobre todo ao principio, estéticamente interesantes, hai algún... Moita, xa que estamos falando da Mer e do Neo Yalo e tal, moita lucecita tamén, Sí, exactamente, por eso unía eu tamén, sí, por moitas luces, moitas cores por aí e tal, moitos filtros de diferentes cores. Pero, pero que tampouco nin sequera a Mer ten non sei, algo que vai crecendo, algo que vai sendo diferente. Isto non, isto é redundar. Sí, é a mesma idea. E xa está. E acabouse. A premisa estaba guai. Sí, creo que tamén o consideraron considerou a realizadora que a premisa está moi guai, pois vamos a poñela toda a peli. Vamos a salar iso. Sí, entón, prevención, non? Sí, leis tomorrow unha vez máis, prevención. Vale, aquí hai dúas cousas. Hai no programa pasado, no anterior, no que dedicamos a The Invitation, eu sí que recomendara o filme anterior da realizadora, de Amy Seimetz, vale? Que se chama Sun Don't Shine. Ese filme sí que está curioso. Ese filme está... Tamén a resolución non é moi espectacular, O sea, que debe ser un defecto dela, pero... Si eu busquei este filme Sun Don't Shine e non atopei. Non sei ser difícil ou algo, pero eu non
nin idea. Bueno, eu conseguí, non sei agora, non me digas como, pero bueno, localicei-no e ben, mellor que este, mellor que Xida isto morro. Non era difícil. Sí, bueno. Eso sí, non ten tantas lucecitas. Mira, xa que temos cenas rarunas e tal, digamos ter tamén lucecitas. Eu creo que é un tema recurrente que se está dando e que require pues, unha rotulación especial, lucecitas. Sí. Moi ben. Nada, eso. Xida isto morro, prevención. Suri, a túa última xa, non? Creo que andamos xa, non? Sí, pois nada, é que levantar isto e vou co outra recomendación. Ben. O filme é un filme tamén franco-belga, Revenge, de 2017. Está dirigido mira, xa sabemos como acaba, que recomendación a tope. Ti a biches, non? Sí. Non sei cal é. Bueno, pois isto vai de tres ricachóns que quedan aí nunha casa, non? En medio da nada. Bueno, un deles pois vai uns días antes, non? Coa súa amante, que é a protagonista, que é Matilda Ana Ingrid Lutz, chamase, actriz. Que pasa? Que os outros dous amigos chegan un día antes, non? Entón, pois, digamos que a rapaza chamalle moito a atención. De feito, hai un momento un pouco redundante aí, quizáis, a hora de dirixir estas escenas, non? Do físico da rapaza, non? Digamos que a cámara está en todo momento en riba dela cando non hai necesidade apenas, non? E, de feito, cando chegan os outros dous, ves que quedan botando as babas directamente. Bueno, tampouco é algo que se xa molesto, non? Pero vamos, a mí parecíame innecesario só por o ritmo do filme, sen máis. Total, que en un momento que o rapaz que está con ela lisca dali para apañar un tema cos pasaportes, digamos que a moza é abusada, non? Por os outros dous. E nada, cando chega o outro, en vez de pois escandalizarse, digamos que fai un pouco de piña cos estes outros dous homes, non? Porque os tres son socios de non sei que tipo de empresa. Os son socios e eu creo que ela é amante del, pero non é a muller del, ¿vale? Non, de feito, hai un momento que chama a muller e fala co home este, non? E pregunta polas súas fillas e tal, quero dicir, é a amante oficial, pero amante, digamos. Xa, pero que ten como un pedazo de carne, basicamente. Eu imagino que tamén por eso se destaca cando decías tú, no, o tema do físico, porque, bueno, o único que lle interesa, digamos. No, pero quero dicir, o comentan, non? O remarcan un par de veces e logo, pois sí que pode caer nesa redundancia que para min atasca o filme, non? Sen máis. Bueno, entón, pois digamos que todo muda cando dan a esta rapaza por unha situación en concreto que non vamos comentar por morta, pero ela non está morta. Digamos que hai un exercicio de vinganza, non? Porque les volven ali, non atopan o corpo dela, entón, pois, estaban nunha viaxe de caza, ademais, non? Entón deciden ir a buscala. Bueno, aquí se sucede, digamos, a parte importante do filme, non? Bueno, poño en recomendación, aínda que hai momentos que me parecen que están super genial rodados, non? Tomas que están, bueno, con gusto exquisito, e logo outras que me parecen así un pouco máis cutriñas e tal, pero, bueno, ao final é un filme que se pode disfrutar moi ben e ten un nivel de gore, pues, tamén moi bo, non? Quer decir, hai momentos bastante sanguinarios e tal, que está moi ben rodado. Sí, ademais, bueno, esta... hai que facer un par de veces unha suspensión da incredulidade, non? Porque... Sí. En fin... Pero
Esta non sei se arrasou... Se leva tamén por este rollo videoclipero tamén, non? Un pouco estético tamén, bueno, moi fantasioso en moitos aspectos. Esta non sei se arrasou en Sitges hai 2 anos, así, non sei de cando este filme, pero... 2017, pero se estrenou en 2018, non sei en que datas, pero que miro. Pois non sei, pero... Agosto de 2018 foi a estrena. 18. Vale, sí. Pois este non sei que premios gañou, pero gañou varios en Sitges o ano que se estrenou ali. E este filme arrasa, joa. Está moi guai. Por aparte destes raros exemplos dun rape and revenge, ¿no? Tipo como American Mary de Soska Sisters, así, que está rodado por mulleres, ¿no? Que sempre se entendeu que o rape and revenge era un filme como, o sea, era un subxénero. Claro, porque ti tamén pensas, igual esa non é a reacción máis crível, non? Pero na situación na que está esta personaxe, pois que de certo modo non lle queda outra. A máis esta muller que pasa de ser unha mauriciña, unha pija absoluta, non? A ser Rambo. Sí, a efecto hai un par de momentos, non? Que está ela co seu atuendo e as armas e a cámara está a xirar alrededor dela, é como... É super exploitation, é super guai. Non sei. O que vos comentei, momentos geniais e outros de como este, non? De dicir, joder, menos postureo igual. Pero bueno, recomendación, que eu creo, para min esos momentos son parte do atractivo, ¿no? Sí, por momentos é un pouco comedia moi escura, ¿no? Sí. Bueno, pues mira, perfecto. Revenge, recomendación. Entón, bueno, a ver, eu tiña preparado que vos contei fora de micro. Tiña deixado un filme de 1987, xa lo tardío, rodado por unha muller, Giovanna Dainzi, ¿no? Que se chama Delitti. ¿No? Cal foi o problema? Pois o problema é que a única copia que conseguín non se ouve en absoluto. O fatal. Non podo falar dela. Casi que mellor, porque, bueno, de algún modo, pues estiven que, bueno, que non a vou ver, pues vamos ver que aspecto ten este filme e, bueno, non tiene un aspecto moi atractivo, digo. O sea, tiene un aspecto bastante precario, ¿no? Bueno, pues, queda para outra vez, para que non digamos unha copia, a ver si podemos conseguir esa copia para o especial Chuches e podemos valorar. Aquí hai unha nova categoría aí a revisar. Chuches. Pois sí, a ver si podemos conseguir para ese especial. Entón, pois vou falar dunha que segui vin pero xa vira anteriormente. Vin esta semana que de Tren Couleur de Darkness de Tom Corps. Un pouco vou decir dela, porque xa falamos dela durante o programa. Segunda longa de Hélène Cotet e Bruno Forsani. Tamén sabemos a historia, digamos, o home que chega do traballo, dunha viaxe de traballo e non encontra a muller e a busca por un edificio tal. Bueno, bueno por non me. Bueno por non me porque ten cousas a favor e en contra. Cousas a favor tamén o explicamos aquí. Ten unha imaxinería, todo un universo visual e sonoro espectacular. Bueno, non sei, arte. É arte con mayúsculas e tal. En contra, bueno, digamos que o nivel de surrealismo é tal que se andas a procurar un enredo xa non lineal, senón un enredo máis ou menos discernible, eu creo que non é o filme. E é un filme longo, é dicir, un filme que dura en a súa duración. Entón, que non o podo reprobar porque realmente é unha experiencia, pero tampouco podo aprobar porque pide moita paciencia por parte do espectador e, bueno, ao final o cinema tamén é de entretenimento e non sei até que punto podes ir por a vida dicindo a xente que interprete cousas, non?
facilitar tamén ao espectador esa inmersión, ¿no? Na experiencia do cine tamén é importante. Entón, entrei en color de la American Corps. Outro punto positivo é o nome, todos estes nomes son fantásticos. Bueno, pois chegamos á conclusión deste 17º episodio da segunda temporada de Mal de Ollo e, bueno, camiñámonos cara ao 18, ¿no? Que toque especial xa non é Woman in Horror Month, este foi o último episodio, entón, pois, xa vamos a outras cousas e hai que dicir que neste febreiro foi o mes da historia afroamericana, parte do invierno horror, ¿no? Entón, metemos o especial, ¿no? Afroamericano de... Veña. Vestimos lentexoulas, deixamos o cabelo afro e vámonos ao Black Exploitation de terror. Ninguén fixo isto antes, aí estamos. E nada, pues, veremos toda unha serie de monstruos, de antagonistas e tal, brothers and sisters, e nada, esta é a proposta. Podes decir se podes facer propostas, podes opinar sobre este especial en Twitter, en Instagram, en Facebook, en maldeollo.agora.gal, e podes escoitarnos en todos estes sitios e en podgalego.agora.gal. Pero máis nada. Convidarvos ao episodio 18 e ata. Pois vémonos, irmán. Estamos facendo un blackface virtual, ¿vale? La apropiación. Non nos podemos pintar a cara porque é radio, pero vamos, o sea, mal. Bueno, pues vémonos na seguinte, meu. Veña. Todo. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.